Boas tardes a todos e a todas. Antes de dar comenzo á orde do día da sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal, imos manter un minuto de silencio. Moitas grazas. Antes de dar comienzo aos asuntos da convocatoria, vou a propoñer por urxencia el propoñerles a toda a corporación municipal, como hoxe foi o enterro dun fillo predilecto, si mañán podemos manter a bandeira a media asta e darlle o pésame aos familiares quen quera aquí ás 10 da mañán si están de acordo, ou si prefiren, pois pasamos a votación. É Antonio Troncoso de Castro, si prefiren leválo a votación, pero esa é a miña proposta. O noso reglamento de honores e distincións di que ten que ser o pleno que diga cantos días de luto e si está de acordo, claro. Entón, eu propoño exclusivamente un día de luto, con a bandeira a media asta e dándolle a oportunidade a quen queira darlle o pésame, pois ás 10 da mañán, estar aquí coa familia si queren vir. Alguna intervención? Ben, dende o Partido Socialista estamos a favor da proposta, aínda que indicar que nos mañán ás 10 da mañán nos é completamente imposible estar aquí porque traballamos, pero bueno, que se trasladan, por favor, o pésame de parte do Partido Socialista, pois non hai tampouco ningún convite. Gracias. Sí, pola nosa parte non nos imos opor, en calquera caso, máis alá de que poida ser un acordo plenario, pois entendemos que nestas circunstancias o mellor que correspondería sería ter plantexado un receso e manter unha breve xuntanza da Xunta de Voceiros. En calquera caso, pois nos adiantamos que non nos imos opor. Sí, bueno, de contarse en común xa sabedes o funcionamento asambleario que ten esta organización política, pero, bueno, evidentemente nos vamos a opor a esta acción porque consideramos que a figura non está explicada e creo que debería explicarse e debería debatirse quizáis nunha xunta de portavoces, explicar os motivos que nos levan, máis alá de que sea fillo predilecto de Pontareas, a colocar a bandeira media asta por unha persoa que, bueno, o pouco que podemos saber, pois, pola nosa parte non o faríamos. Pois agradecendo as aportacións, pasamos entón a orde do día. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta anterior correspondente á sesión ordinaria celebrada o 27 de maio de 2025. Alguna intervención? Dámola por aprobada. E o segundo punto é o expediente 4.810
Aprobación definitiva da modificación de tarifas urbanas de taxi para o ano 2025. Ten a palabra o señor Represa. Boa tarde, fago esta intervención en nome do primeiro tenente da alcaldesa pola súa ausencia neste pleno da corporación. Traes aquí a aprobación definitiva da modificación das tarifas urbanas de taxi do Concello de Pontareas para o ano 2025. Estas tarifas xa foron aprobadas neste pleno, pero por unha cuestión de forma entendeuse que coa aprobación inicial desas tarifas, que posteriormente se expuxeron foron publicadas a exposición pública no Boletín Oficial da provincia e tamén conta co informe favorable de consumo da Comisión de Consumo e Prezos da Xunta de Galicia, inda tendo todo favorable e non habendo alegacións, pois non se considera como aprobada de forma automática de xeito definitivo. Polo tanto, para evitar problemas xurídicos que a súa aplicación pois non teña ningún problema para o sector do taxi, pois traemos a aprobación definitiva desta ordenanza que modifica as tarifas urbanas do taxi de Pontareas para este ano 2025. Nada máis. Moitas gracias. Alguna intervención? Sí, pola nosa parte, pois, como xa dixemos anteriormente na aprobación provisional, estamos a favor desta proposta e estamos a favor porque é unha proposta que parte do sector do taxi. O que sí que nos gustaría é aproveitar para volver a reivindicar a necesidade do servizo público do taxi, para volver a reivindicar que hai que pôr en marcha proxectos que articulen e que conecten Pontareas e as parroquias e Pontareas, parroquias con Pontareas para logo conectar con Vigo e con Ourense. E desde Pontareas en Común xa explicamos varias veces que a nosa proposta programática era facelo a través do Servizo Público do Taxi. Fai xa máis, casi un ano, por segunda vez, o teniente da alcaldesa dixo que se estaba traballando nun proxecto, pero a día de hoxe, con 2 anos de legislatura, pois o proxecto non avanza. As parroquias siguen tendo o mesmo problema de conexión co casco urbano e o casco urbano sigue tendo o mesmo problema de conexión coas parroquias, o que fai que moitas persoas que viven pois no noso rural non poidan chegar a unha hora razonable ás cidades ou de referencia ou aos polígonos industriais de referencia ou aos seus postos de traballo. E, bueno, o que xa falamos no seu momento é defender o taxi e defender o modelo de servizo público frente ao modelo de liberalización do mercado, como está sucedendo nas grandes cidades, como xa se está empezando a notar en Vigo, con Cabify e con Uber, e como xa se pode empezar a sentir en Pontareas cunha licencia concedida, aínda que non ocupada, porque no momento que o sector do taxi volva a ser suficientemente rentable, entonces entrarán as pirañas de sempre para ocupar os negocios de sempre. Desde Pontareas en Común vamos a estar sempre ao cabrón das taxistas e dos taxistas, e creo que o goberno debería posicionarse claramente e debería comenzar a traballar para evitar que o sector do taxi siga sufrindo a precariedade laboral que moitas veces está a sufrir. De momento nada máis. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidenta. Ben, pois, como xa explicou o concelleiro, xa se debatiu no pleno do 30 de xullo do ano pasado e o Partido Socialista pois vai a votar a favor. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, no simplemente un pequeno inciso con relación ao punto que salienta que falábamos antes destas condolencias por parte do Concello. Nos dentro de BNG adiantar que non imos a participar nos actos que se celebrarán mañá, máis alá de que respetemos a decisión que tomou o Goberno. E volvendo á cuestión do taxi, que é o que nos trae aquí, acabase de comentar, non? Falamos dunha aprobación inicial que tivo lugar o 30 de xullo do ano pasado, desa modificación do anexo 2, as tarifas da ordenanza reguladora do servizo de taxi. O fin do prazo para presentar as alegacións foi o 23 de setembro do ano pasado, 2024, e a Xunta autorizou a aplicación das tarifas para o transporte urbano en autotaxi para Pontareas o 17 de decembro de 2024. Despois disto, o Goberno só tiña que traer de novo a proposta a pleno
para a súa aprobación definitiva, só era o trámite como o que fixeron para o pleno de hoxe, é dicir, comunicarlo ao sector e traelo ao pleno, e tardaron medio ano. Os grandes xestores de Ponteareas, medio ano para un trámite tan simple como traer unha aprobación definitiva a pleno que non tivo alegacións, que só tiñan que comunicarlo ao sector e que só tiñan que traelo a este pleno. Eses son os grandes xestores que temos a fronte do Goberno de Ponteareas e ese é o apoio que demostran vostedes ao sector do taxi. Nos, dende logo, dende o BNG, queremos trasladar todo o apoio ao sector do taxi e instar ao Goberno a estar vixiante, a estar alerta ante a piratería que está producíndose xa na contorna, como xa se comentaba aquí na cidade de Vigo, a piratería deses VTCs que están poñendo en grave risco o sector do taxi, polo tanto, instámolos a que estean alerta ante estas situacións, trasladamoslle todo o noso apoio ao sector do taxi e tamén aproveitamos que falamos do taxi para trasladar aquí unha demanda, non, de, bueno, todos sabemos que na zona urbana existen unhas sinais que indican o comezo e o final da zona urbana para o servizo de taxi, pois nos queremos animalos a que, bueno, pois unha sinal que leva meses tirada nunha das saídas de Ponteareas pola Nacional 120 que indica o final de zona urbana, a ver se tardan menos de medio ano, que foi o que tardaron en traer aquí as tarifas definitivas, a ver se en menos de medio ano son capaces de levantala e poñela de pé para que este activa para o sector. Nada máis. Muchas gracias, señor Buzón. Señor Bouzou, o habitual é que cando non hai alegacións automáticamente procese a aprobación definitiva. Isto acontece en todos os expedientes que se traen a este pleno. O sea, ustedes ven aquí hora de, non sei, de iluminando, non sei. Entón, as tarifas, este goberno considerou que, como non había alegacións e a procedese a publicación, estamos aplicando de forma subsidiaria. Vale? Ahora, o que lle damos a seguridade xurídica como non pode ser de outra maneira. Porque, bueno, pois, seguindo a indicación do Departamento de Secretaría Municipal, bueno, pois percatouse de que esta cuestión sí que necesitaba volver a vir a pleno, ao contrario que calquer outra aprobación inicial que non ten ningún tipo de alegación, e traise para rectificar o que xa se está facendo, nada máis. Gracias, señor Represas. Señor Ucha. No. Señora Fernández, pasamos a votación, entón. Pois pasamos a votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade e pasamos ao seguinte punto, que é unha moción presentada por don Manuel Ucha polo Día Internacional do Orgullo LGTBI. Pensaba que era más fuerte y duro de lo que soy, pero aún así respeto tu decisión de irte cuando tú has elegido. No lo comparto y me gustaría maldecirte por lo que has hecho y nos han hecho, pero tan solo puedo seguir queriéndote, no más que antes, ya que no se puede querer más de lo que ya te queríamos. Era un genio en todo, escribiendo historias, dibujando, hablando en idiomas, en fotografía, etcétera, etcétera, etcétera. Incluso a nuestro pesar, también has sido un genio al lograr tu meta y tu paz. Sé que tu vida no será en vano, y como tú lo decías 1001 veces, en muchas cosas que al menos sirva para allanar el camino a los que vengan por detrás. Espero que tú, mi genio, Ekai, seas el último. Geroarte, Ekai. Todo empezó en febrero de 2018, cuando Ekai, un joven transexual de 16 años del País Vasco, se suicidó. Vivía en la localidad de Ondarroa y no tenía conflictos con su familia, no sufría acoso o transfobia por parte de sus compañeros de colegio. Solo había un problema. Estaba a la espera de recibir tratamiento hormonal y el tratamiento no llegaba. Los tiempos para este tipo de terapias se dilataban entonces enormemente en el País Vasco, hasta el punto de que muchas familias se iban a Barcelona, donde todo funcionaba mucho más rápido. La adolescencia es un periodo especialmente duro para los chavales trans. Las chicas empiezan a desarrollar vello y les cambia la voz, a ellos se les desarrolla el pecho y les llega la menstruación. A Ekai, su familia le ofreció ir a Barcelona para recibir allí tratamiento, pero él se negó. Quería cambiar las cosas, lograr que se modificaran los protocolos que entonces regían en el País Vasco, hacer más fácil las cosas de los que vinieran detrás.
Pero mientras tanto se atormentaba al ver cómo le crecía el pecho, se angustiaba ante los cambios que experimentaba su cuerpo, hasta que un día no pudo más con tanto sufrimiento y se quitó la vida. Nos cuenta Beatriz Sever, portavoz de Naicén, la Asociación de Familias de Menores Transexuales que le pertenecía ECAI. ECAI, como ben sabedes, é o protagonista de 20.000 especies de abeja, e ECAI se suicidou polas políticas rancias que condenan a persoas a ser libres. Se suicidan as persoas como antes se suicidaran tantas e tantas e tantas persoas simplemente por querer, simplemente por amar, simplemente por querer manter relacións sexuais con persoas do seu mesmo sexo. Fai 2 días celebrábamos que 20 anos despois as persoas homosexuais se poden casar no Estado español. Aqueles que votastes en contra da lei de matrimonio igualitario seguides sin pedir perdón. E aquelas e aqueles que votades en contra, que votastes en contra da lei de matrimonio igualitario, votades en contra da lei trans. Este é o problema real. Eu falaba outro día coa concelleira de Igualdade que me creía a súa boa vontade, pero a vontade se materializa en feitos e vos representades un partido político. E ese partido político leva décadas paralizando os avances dos dereitos LGTB. ECAI representa, desgraciadamente, o sufrimento de moitas persoas. E eu creo que deberíamos de reflexionar se unha sociedade como a nosa non debería parar xa de que persoas sufran simplemente por querer ser, que persoas sufran simplemente por querer. As sociedades que estamos construindo se deben construir nos valores de liberdade, de diversidade, e que nos guste, que amemos a quen amemos, podamos ser libres. Vos que falades tanto da liberdade, vos que falades tanto da libre decisión dos individuos, seguides constantemente votando en contra dos dereitos das persoas LGTB. Pontares en Común presenta hoxe unha proposta que é volver a visibilizar, volver a reivindicar que xuño é o mes do orgullo. E orgullosas estamos de ser diversas, orgullosas estamos de querer e orgullosas estamos de pertencer a unha organización política que sempre foi vanguarda nos dereitos LGTBIQ+. E desde aquí, ánimo a todas as persoas que cada día loitan por visibilizarse. E desde aquí decimos nunca máis un ECAI. Moitas gracias, señor Ucha. Señora Fernández. Ben, pois efectivamente o 28 de xuño conmemoramos o Día Internacional do Orgullo, pero, como decía o compañeiro de Pontares en Común, este 2025 é ademais unha data sinalada porque se cumpren 20 anos da aprobación do matrimonio igualitario e da adopción homoparental en España, un fito que transformou o noso país nun referente mundial en liberdade e igualdade, a pesar de que o Partido Popular recurriu á lei, opúsose á lei, pero foron os primeiros en empregala. España converteuse así en pioneira na defensa dos dereitos das persoas LGTBI e, como decía o compañeiro de Pontareas en Común, a historia deste rapaz no País Vasco, pois tamén en Galicia, tamén na nosa terra, temos historias que reivindicar. Así, por exemplo, pois en Galicia temos a historia de Marcela e Elisa, que no ano 1901, que curioso, 1901, protagonizaron o primeiro matrimonio entre dúas mulleres do que se ten constancia no noso país, desafiando as normas da súa época e reivindicando con valentía o dereito a ser e amar en liberdade. E mesmo moito antes, no ano 1061, Pedro Díaz e Muño Bandílaz, veciños de Rairiz de Veiga, Ourense, foron unidos por un sacerdote no que se considera unha das primeiras evidencias históricas dunha unión entre dous homes en Europa. Galicia, con historia propia, foi e segue a ser a terra da diversidade. Con todo, na actualidade temos motivos para a preocupación. O avance da ultradereita e a súa entrada en distintos gobernos está a abrir a porta a discursos de odio que provocan un alarmante aumento dos delitos de LGTBI-fobia. A censura, a invisibilización e a negación de dereitos son unha ameaza directa á convivencia democrática, pero non o imos permitir.
Nós, como socialistas, alzamos a voz con firmeza. Fronte ao odio, máis igualdade. Fronte á intolerancia, máis educación. E fronte ao retroceso, máis orgullo. Porque non hai nada máis bonito neste mundo que amar a cada quen como é. E que cada quen poda amar a quen queira. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzó. Ben, boa tarde novamente. No BNG estamos de acordo coa iniciativa que se presenta aquí. De feito, é moi similar a unha proposta aí xa un ano nesta mesma corporación, neste mesmo pleno por parte do bloque, e que realmente nesta materia pois, o BNG pois, coa súa experiencia de goberno aquí na nosa localidade pois digamos que ten unha trayectoria exemplar, non? Na construción dunha Pontareas diversa e orgullosa. Hai que lembrar que no 2015, cando accedeu por primeira vez o BNG á alcaldía, Pontareas amosou públicamente o seu respecto á diversidade, lucindo na fachada do Concello as cores da bandeira LGBT, repetindo cada ano esta acción e complementándoa con recursos e con programas específicos, porque non nos podemos quedar no simbólico, non? Pero todas e todos sabemos que a chegada do PP ao goberno local supuxo un claro retroceso, tamén en materia de igualdade e diversidade, dinamitando todos estes avances. Non é novidade. O PP, como xa se dixo aquí, sempre é especialista en negar calquera avance en democracia e no recoñecemento de dereitos tanto individuais como colectivos. Só hai que facer un pouco de memoria para lembrar que o PP considerou que o matrimonio igualitario entre persoas do mesmo sexo era algo que non estaba recollido na Constitución. Tremendo argumento, que as persoas non poidan amar a quen queiran amar porque non o recolle especificamente a Constitución. Ese é o argumento do Partido Popular. E que todas as normas que recoñeceron novos dereitos e supuxeron avances democráticos foron levados polo Partido Popular ao Tribunal Constitucional polo argumento de que eran inconstitucionais. E seguen intentando parar os avances sociais e políticos porque a Lei 2/2014 de igualdade de trato e non discriminación é unha lei que xa naquela altura o BNG denunciou que, bueno, pues que se quedaba curta, pero a pesar do cativa que é, 11 anos despois, continúa sen cumprirse por parte do goberno galego. E dicía que se intentando parar os avances sociais, porque despois desta lei, no 2017, os colectivos sociais impulsaron a Lei Galega de Identidade de Xénero, que o BNG apoiou, pero que nin sequera puido ser debatida no Parlamento porque o PP decidiu vetala, negándose a tan sequera aceptar a súa toma en consideración. Ese é o compromiso do Partido Popular coa diversidade. Nun momento no que se están atacando os dereitos do colectivo LGBT, é máis necesario que nunca que as institucións públicas expresen o seu compromiso con conquistas e avances que nunca debemos dar por garantidos e que hoxe están seriamente ameazados. Non podemos mirar para outro lado porque a situación é realmente preocupante. Preocupante. Miren, voulles dar un dato. Segundo os estudos publicados, o 65% do alumnado de secundaria en Galicia presenciou nas clases de educación física comportamentos homofóbicos entre estudantes. E outro dato, ata o 92% das agresións físicas non foron denunciadas. Por iso é fundamental información, sensibilización e formación e por iso dende BNG insistimos na necesidade de pôr en marcha medidas a nivel local de acompañamento, orientación e apoio para as persoas que o precisen e remato, por outra parte, promover o coñecemento e o compromiso da loita contra a LGTBfobia entre o persoal municipal a través de campañas de sensibilización. Todo o noso apoio ás persoas que loitan con orgullo por unha vida digna. Moitas gracias, señor Bouzó. Ten a palabra a señora Plana. Boa tarde a todos e a todas. É certo que vivimos nunha sociedade plural onde conviven distintas sensibilidades políticas, sociais, culturais, e a nosa tarea desde a Consellería de Igualdade é alinarse non é alinearse con ideoloxía, sino garantir o respeto aos dereitos fundamentais de todas as persoas da nosa vila. Históricamente é certo que a esquerda ha estado vinculada a grandes avances para o colectivo, pero eu creo que eso está a cambiar. O colectivo LGTBIQ+, é diverso, como é a sociedade no seu conxunto, e hai persoas de distintas orientacións políticas, creencias, e temos que respetar a todos.
Ainda este ano imos conmemorar no Concello o fin da semana do Orgullo e pensamos que o máis importante, máis que celebrar este fin de semana, é ter políticas de acción de defensa, de acompañamiento, de sensibilización durante todo o ano. Contamos ca presencia dos axentes de igualdade que xa o ano pasado estiveron a facer esta labor nos centros educativos e agora a nosa intención é recuperar unha asociación deste colectivo que, antes estaba o colectivo do Baixo Miño e, dispersouse, por decirse así. Entón, sí que estou en contacto con algunha xente, de feito, no manifesto do sábado, invítase a que a cidadanía, quen crea que pode participar na formación desta asociación, pois que podamos desde o Concello axudalos e acompañalos neste camiño, porque creo que é fundamental que exista esta asociación, porque é a forma de chegar a esta xente, unha vía de comunicación, non? A idea é poder traballar noutros aspectos. Eu sinto un pouco frustrada por ter que facer un pouco o que parece que é o que quera a xente, unha gran festa polo Día do Orgullo. Tiña outros proxectos, pero non podo garantir a asistencia da xente porque non teño de forma de chegar a toda esa xente. Entón, sí que vamos a facer un festexo visible para contactar con maior parte do colectivo e desde aí promover a que se forme unha asociación e poder desenvolver outras actividades que podan cubrir ou satisfacer as necesidades de todas as persoas do colectivo, que son moitas e variadas. Dentro do propio colectivo hai moita diversidade e creo que é un tema máis complexo. Coincido con todos ustedes na problemática que supón hoxe en día. Por suposto, o lema da campaña deste ano é o dereito a ser e o deber de respetar. Estamos totalmente de acordo con a liberdade que ten que ter a xente, calquer veciño, para vivir a súa realidade, a súa decisión e a súa sexualidade como crean conveniente. Moitas grazas. Señor Ucha. Sí, claro. Cando dices esta xente o 20% de persoas menores de 25 anos, o 10% da sociedade. Evidentemente, hai persoas que votarán á dereita, persoas que votarán á esquerda, claro. Esa diferencia entre a esquerda e a dereita. Que a xente de esquerdas facemos leyes, facemos normativa que permiten a todo o mundo ser libre. Non obriga a nadie. Non obriga a nadie a ser LGTB, non obriga a nadie a ser trans, non obriga a nadie a abortar, pero facemos leyes que liberan. Es que, por suposto, é a esquerda que en fixo estes avances, menos mal que estaba a esquerda. Menos mal. Pero sabes que pasa? Que a vosa organización política votaba en contra constantemente. Pero es que non votaba fai 20 anos, que tamén. Que votou fai 2 en contra da lei trans. Unha lei que permitiría, por exemplo, que Kai hoxe estuviera vivo. Esa diferencia entre vos e nós. Que votaría, señora Raquel Plana, sobre a lei trans? Que votaría, señora Raquel Plana, sobre o matrimonio igualitario? Sabes cal é a verdadeira conquista da xente de esquerdas? Eu sempre o digo. Sempre o digo cando teño conversas con colegas e falamos das vitorias das esquerdas. As vitorias das esquerdas non son gañar as eleccións. As vitorias das esquerdas é que a xente do Partido Popular se case un home cun home. E a vitoria da esquerda é que Mariano Rajoy, ese reaccionario, vaya a unha boda de homosexuais. Esa é a nosa victoria. Que se asuman dereitos. Porque sempre somos vanguarda dos dereitos. E o que dixemos no 2022 da lei trans será normalizado no 2042. Desgraciadamente, chega tarde para moitas persoas. E, hombre, que nos diga vostede que vimos aquí a falar de un día, hombre, as 8 propostas están claras. As leo, por se acaso. Bueno, non me dá tempo, que agora se recortou o tempo, pero incluir nos próximos orzamentos municipais unha partida destinada a promoción dos dereitos LGTB, crear un punto municipal de información de apoio ás persoas LGTB, garantir na biblioteca municipal dispoña de fondo bibliográfico, fomentar a colaboración institucional coas entidades sociais, AMPAs, asociacións especializadas, promover durante todo o ano actividades culturais educativas e de sensibilización. E que nos levamos décadas reivindicando isto, Raquel, décadas. E vamos a seguir aí, porque todos estes avances son avances que nos van a permitir ser moito máis libres. O Gallá, o Concello de Pontareas, tamén se sume a estes avances. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández.
A verdade é que é lamentable estar aquí nesta bancada e observar, mentras se falamos de algo tan importante como o colectivo LGTBI, ver ao concelleiro Cristian Montes rosmar por debaixo. Se ten algo que decir, alce a voz, home, non teña medo, alce a voz. Ese é o problema que teñen vostedes. Por que non fai un exercicio e mira ao seu carón? Ao mellor tiña que estar caladiño. Señora Plana, isto non se trata de organizacións políticas, nin de crenzas. Eu non sei se confundiu lingüísticamente ou quiso expresar outra cousa. Isto trátase de persoas, e trátase de humanidade, e trátase de que as persoas todas temos dereito a vivir en liberdade e a vivir sen medo. E que é algo tan bonito como que cada quen queira a persoa que queira, sinceramente. Que hai máis bonito que o amor nesta sociedade? Que daño pode causar querer a alguén? E que non se entende outro discurso. Non se entende que un concelleiro xoven este rosmando por debaixo cando se fala deste colectivo. Non se entende, non, señor Montes, non se entende. Por moito que lles pese, seguiremos avanzando, seguiremos loitando, porque todos temos os mesmos dereitos. Todos. Gracias. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzo. Sí. Efectivamente, señora Plana, vostede dixo hai persoas de distintas orientacións políticas no colectivo, por suposto, pero que sempre é a mesma orientación política a que lexisla contra este colectivo. E que non é unha vez nin dúas, son constantes. Mais alá desa lei 2/2014, de 14 de abril, que indicaba na miña intervención inicial que aínda está por desenvolver 11 anos despois, insisto, os colectivos sociais impulsaron no 2017 a Lei Galega de Identidade de Xénero e o Partido Popular, o que vostede defende, vetouna, impediu a súa tramitación no Parlamento. Hombre, claro que hai distintas orientacións políticas, pero casualmente sempre é a mesma ideoloxía política a que veta calquera tipo de avance a este e a outros colectivos. En definitiva, calquera tipo de avance ás liberdades individuais e colectivas. E vostede fala de garantir o respecto da liberdade, pero que aquí a nivel local xa vimos tamén o seu talante. Cando nos truxemos hai un ano, o seu talante refírme do seu partido, do Partido Popular, cando truxemos aquí hai un ano unha iniciativa similar a esta, pedindo unha serie de cuestións, e é que cando pedíamos que se colocase a bandeira, ou pedíamos explicacións de por que non se colocase a bandeira, o argumento foi tan ridículo como que non atopamos unha bandeira con esas cores. Por favor. Ese é o respecto que lle demostra o seu goberno a este colectivo, porque está claro que a bandeira non deixa de ser un símbolo, pero que é un símbolo de loita e un símbolo de orgullo, porque a bandeira LGTB, a bandeira da diversidade, e que figuren nas institucións, pois é algo máis que un simple xesto, porque as conquistas sociais e os seus símbolos teñen un significado político, e neste caso é o de acadar a igualdade social, a visibilidade da diversidade afectivo-sexual e a non discriminación. Polo tanto, eu insisto no apoio do benegato das persoas que loitan con orgullo por unha vida digna, e remato con esta estrofa que di a cantautora Sés de que amar non é vergoña nin rubor, porque nesta vida pouco máis hai que o amor. Polo tanto, non discriminemos as persoas por amar a quen queiran amar. Nada máis. Moitas gracias, señor Bouzo. Señora Plana. Bueno, eu creo que, non sei, non entendo porque sempre poden terxiversar as miñas palabras, pero asumo. Sei perfectamente de que estou a falar, bueno, perfectísimamente, de que tratamos de persoas, o teño clarísimo, o medio no que me desenvolvo no meu día a día, e sei perfectamente do que estou a falar, e dos sentimentos
dos problemas e das necesidades que ten este colectivo. Clarísimo. O tema da bandeira é unha norma que actualmente está vixente no Concello e que non se poden colgar bandeiras que non sean as puramente institucionais no balcón da fachada principal do Concello. Pero tendremos señalizado, identificado e usaremos identificativos del colectivo, por supuesto, durante los días de celebración. E, bueno, un pouco, creo que a mensaxe é clara, non? A defensa dos dereitos non é patrimonio dunha ideoloxía, aínda que intenten, bueno, pois sí, no todos os partidos pode haber opinións de todo tipo, pero eu creo que neste goberno estamos a favor de este respeto da liberdade da xente, dos nosos veciños, que podan vivir en liberdade e expresarse, manifestarse libremente, que sean respetados por todos. Non é que eles podan, é que eles poden facer, pero os demais temos a obriga de respetalos. Creo que ese é o problema. Hai que intervir desde as idades, bueno, desde os máis cativos, efectivamente, hai que insistir, parece que a veces damos un paso para atrás, pois temos que seguir traballando, porque creo que é un dereito que teñen pois todos os veciños e veciñas desta vila. Entonces, a cosa que queremos construir, pois loitar pola cultura do respeto, é a base, independentemente do que podan argumentar ou decir, pero creemos en elo firmemente, en respetar a todos, e que todos nos respeten a nós, claro. Moitas gracias, señora Plana. Para rematar. Eu xa estou acostumbrado, Raquel, a que nos deas de resposta, porque está moi ben ese discurso vacío, non? Pero os discursos vacíos hai que completalos con accións concretas. E as accións concretas, sí, está moi ben respetar as persoas, pero por que non se respetaban fai 20 anos para cando foi o matrimonio igualitario? Por que non se posiciona vostede sobre a lei trans? Porque eso tamén é respetar. Respetar é permitir que a xente de forma libre se identifique, é permitir que a xente de forma libre se visibilice. Que opina o Partido Popular de Pontareas sobre a identidade de xénero? Que opina o Partido Popular de Pontareas sobre a autodeterminación de xénero? Que opina o Partido Popular? Porque o Partido Popular no Congreso dos Deputados e as Deputadas votou en contra deso. Vostede sabe perfectamente, vostede é médica, vostede sabe perfectamente o que sucedía coas persoas trans antes desta lei. Vostede sabe perfectamente o sufrimento que hai detrás deso. As persoas son libres tamén para hormonarse ou non. E desde Pontereas en Común respetamos profundamente as persoas que así o fan, pero que antes desta lei se obrigaba. Se unha persoa quería cambiar o seu sexo oficialmente, tiña que hormonarse obrigatoriamente. E tiña que pasar os procesos médicos obrigatoriamente. Esa liberdade que nos defendemos. E que o discurso vacío está moi ben, pero é que o discurso vacío se materializa, porque cando vos vades a pulsar o botón no Congreso dos Deputados e as Deputadas, aparecen os sectores reaccionarios que vos dicen que non, incluso a persoas, porque mira, me atrevería a decir que nesa bancada hai persoas que estarían dispostas a apoiar esta lei. Seguro que no Partido Popular hai un sector, minoritario evidentemente, que apoiaría a liberdade destas persoas. Estou convencido, porque é que é tan evidente. Pero sabes que pasa? Que cando votades de forma sistemática en contra. Eu non sei o que vais a votar hoxe, seguramente a favor porque na comisión votastes a favor. Pero que, claro, isto non vai a cambiar a realidade das persoas trans ou a realidade das persoas LGTB. Claro que non, porque isto é simplemente un símbolo municipalista que está moi ben, que está moi ben, e é un avance necesario. Pero onde realmente se modifican e se transforman as realidades... Sí, donde realmente se transforman as realidades en as leyes. E aí votades sistemáticamente en contra. Por lo tanto, es que non nos queremos ese discurso vacío. Ojalá algún día o Partido Popular realmente se responsabilice da realidade que temos no Estado español. Moitas grazas, señor Ucha. Como nos recordaba o señor Bouzó, o Goberno na Xunta de Galicia no ano 2014 foi o que promoveu a Lei 2/2014 pola igualdade de trato e non discriminación por razón de orientación sexual e identidade de xénero. Foi aprobada por unanimidade no Parlamento de Galicia, foi aprobado el 14 de abril de 2014, o obxectivo era garantir a igualdade de trato e eliminar a discriminación por orientación sexual ou identidade de xénero, se actúa en todos os ámbitos, laboral, educativo, sanitario, social e cultural, foi considerada a primeira lei autonómica LGTBI integral de España e
Galicia, pois, aínda que lles parece mal, adiantouse a outras comunidades nesta legislación integral LGTBI. E eu creo, señor Ucha, que vostede trae esta moción para que todos nos pronunciemos. Eu imagínome que non lle parece mal, non, que votemos a favor. Por iso, entón, si traen, tampouco quede sorprendido de que ímos a votar a favor. Entón, LGTBI quere decir transexuales tamén. Sí, a sanidade, sí. Invítolle a que, bueno, pues nada. Bueno. Dos trans. No, de autodeterminación. No, claro. Sí. No estamos confundidos. Bueno, pero quero decir, se trae as mocións, imagínome que será tamén para saber o que se vai apoiar, non? Se non as traia. Pasamos a votación. Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que é a moción presentada polo Partido Socialista sobre a tolerancia cero ante os maltratadores. Ten a palabra a señora Fernández. Pero lemos cada unha nosa, non? Sí. Vale. Ben, o pasado 4 de xuño de 2025 coñecimos a dimisión do conselleiro do Mar, Alfonso Villares, tras recibir unha notificación do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia na que se lle dá a coñecer que está sendo investigado por un delito de agresión sexual. A denuncia foi interposta nos xulgados de Ferrol fai 6 meses. Durante todo este tempo, o presidente da Xunta de Galicia, o señor Rueda, ocultou este feito tan grave e mantivo no cargo ao conselleiro imputado, o señor Rueda, e o Partido Popular optaron polo silencio ante un caso tan grave. Decidiron non facer nada. Unha sociedade que loita contra a lacra do machismo non pode consentir que o presidente da Xunta de Galicia faga as seguintes declaracións. Espero que se haga justicia cuanto antes e podamos recuperarlo para a vida pública. Unha sociedade que ten que sufrir mes tras mes os asesinatos de mulleres a mans de machistas retrógrados non pode consentir as seguintes manifestacións da conselleira de Igualdade, a señora Fabiola García. Estamos nun Estado de Dereito e a xustiza é a que ten que facer o seu traballo e clarexar o que sucedeu. No que respecta ao plano persoal, eu só podo ter boas palabras para Alfonso como compañeiro, desde o principio, cada día e ata o final, con esta decisión que lle honra. Semella que a xustiza xa exerceu o señor Rueda ao considerar públicamente o conselleiro machista imputado libre de toda culpa. O que lle honra a conselleira de Igualdade é presentar inmediatamente a súa dimisión. Non pode seguir nin un minuto máis ao frente desa consellería. De que lado está a conselleira e máxima responsable das políticas de igualdade? Do lado do agresor ou do lado da vítima? Esta é a política do Partido Popular, vender fume, fachandear e logo facer todo o contrario ao que din. Como é posible que saíra á luz o nome e apelidos da vítima e denunciante? Quen filtrou ese nome? Ante un caso de denuncia por agresión sexual, o Partido Popular opta en primeiro lugar polo silencio. Un silencio cómplice, un silencio que mata, un silencio que non imos tolerar. Acto seguido adoptan o discurso de Vox, da extrema dereita, e póñense do lado do agresor. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, simplemente por contextualizar, hai dúas propostas que son moi similares, unha do Partido Socialista e unha de Pontearense en Común, e van a ser tratadas no mesmo turno de uso da palabra, pero votadas de forma diferente, simplemente para que a xente tamén o sepa. Eu fago unha reflexión como home e a fago aos homes desta bancada e daquela bancada. Canto tempo máis vamos a permitir isto? Canto tempo máis nos vamos a poñer de perfil? Canto tempo máis vamos a compadrear con estes señores?
Canto tempo máis vamos a deixar de asumir as nosas responsabilidades individuais e as nosas responsabilidades colectivas? E canto tempo máis vamos a revitimizar as vítimas, as mulleres, as compañeiras? Eu dixen outro día e o digo agora públicamente e claramente. En todas as organizacións políticas hai agresores. En todas. En todas. En todas. A diferenza é como se actúa. Esquerda Unida, organización política que está entre Pontareas en Común, tardou 3 horas en suspender de militancia a un presunto agresor sexual. 3 horas. Porque hai protocolos claros que preparan as compañeiras para evitar facer o que fixo o Partido Popular, que é retroceder décadas. O presidente da Xunta de Galicia fixo un acto homenaje a un señor denunciado por agresión sexual. Canto tempo máis, señores do Partido Popular, vamos a permitir isto? Canto tempo máis vamos a normalizar palmaditas en la espalda a los agresores, chistes en grupitos de colegas, chistes por WhatsApp, cosificación de mulleres, agresións simbólicas ás mulleres, agresións físicas ás mulleres, agresións sexuais ás mulleres, violencia sexual ás mulleres, violencia física ás mulleres, violencia psicolóxica ás mulleres, violencia económica ás mulleres, violencia e máis violencia machista. E isto non sucede por unha casualidade, isto sucede por unha normalización do patriarcado. E ata que non asumamos isto, ata que non asumamos que en esa bancada hai concelleiros que dicen que as violencias son iguales para os dos lados, ata que non nos demos conta de que non, de que isto é unha realidade estrutural que fixo e fai que as nosas compañeiras sufran violencia por unha estrutura, por un sistema que leva séculos colocando nas mulleres as violencias. E esas violencias son única e exclusivamente por ser mulleres. E o 99,99% das denuncias de agresión sexual son certas. Por suposto que hai que respetar a presunción de inocencia, pero non procede facer o que fixo o Partido Popular, e que é colocar unha vez máis as mulleres nunha situación moi perigosa. Que van a facer as nenas, as adolescentes, as mulleres víctimas de agresións sexuais á hora de denunciar? Vostedes sabedes o difícil que é eso? Vostedes fixestes algunha vez un acompañamento a unha víctima de violencia sexual? Vostedes escoitastes algunha vez a unha amiga, a unha compañeira? Porque eu non sei, debo estar nun entorno diferente ao voso, porque eu cada vez que falo con compañeiras, todas, sin exclusión, foron víctimas. Todas. Sin exclusión. Sí, Suso, sí, todas, sin exclusión. Porque no momento que entendes o que é unha agresión sexual, nese momento as visibilizas. E se non escoitas túas compañeiras, e se non escoitas túas amigas, e se non escoitas as mulleres que pasan polo teu redor. Esta é a realidade. E o Partido Popular acaba de cometer un erro histórico e acaba de facer un nivel de violencia institucional que facía moito tempo que non se miraba de forma descarada. Hoxe tedes a oportunidade de pedir disculpas e tedes a oportunidade de rectificar, porque iso dixe moitas veces, rectificar é de persoas sabias. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, dende o BNG, antes de nada, queremos mostrar a nosa repulsa e condena tras os 3 asesinatos que hubo no que vai de ano se teñen acontecido en Galiza. 2 asesinatos nos últimos apenas 15 días e, polo menos, 3 intentos de feminicidio en unhas condicións moi deplorables para as persoas que foron víctimas dos mesmos. Todas estas mulleres fixeran denuncias, estaban incluídas no sistema de protección Biosen, mas, evidentemente, ese sistema de protección fallou, non foi eficaz para elas, e a violencia machista as fixo desaparecer. Isto é unha pasividade institucional, porque as mulleres o que fan é pensar que o sistema non as vai a protexer, seguramente pensarán que a denuncia non vai servir para nada, que vai a ser inútil, e o mensaxe que se lle está mandando é totalmente nefasto e, procede que as mulleres fagan totalmente o contrario do que sería o normal.
Dende o BNG concordamos coas propostas achegadas tanto polo Partido Socialista como Pontarías en Común, mas presentamos unha emenda de engadido porque pensamos que coa situación de emerxencia que se está que está acontecendo no noso país, sí que é procedente crear, convocar un comité de crise o máis urgentemente posible, precisamente con todas as institucións e organismos oficiais que están implicados na loita contra a violencia de xénero, tanto no ámbito galego como local, como tamén os estatais. Se debe revisar, evidentemente non está a funcionar, algo falla, polo tanto, interesante revisar e avaliar os casos e ver en que se fallou, avaliar a situación en un momento de risco tan importante como vai a ser esta época do verán ou incluso o período vacacional, revisar tamén os protocolos de cooperación e coordinación institucional para aumentar, ademais, os recursos disponibles. E o que está claro é que é necesario enviar unha mensaxe clara: violencia cero, tolerancia cero coa violencia machista, normalización cero, porque son mulleres, non son números, e habrá que sentarse a traballar para solventar este problema. E un mensaxe que non se enviou debidamente con tolerancia cero foi o que aconteceu coa Xunta de Galiza no caso do señor Villares, coñecendo a súa imputación durante 4 meses, o silencio que xa se comentou aquí, solidaridade cero coa víctima, en ningún momento foi nomeada, en cambio, sí que foi despedida esta persoa entre abrazos, apertas, como se fora un héroe, solamente por ter feito o que tiña que facer, o que era obligado, que era dimitir. Así que o único que pedimos é que o Partido Popular ten que posicionarse en esta situación e non mirar sempre de lado como está facendo, sino de frente, porse o carón coas mulleres que tanto necesitan. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra a señora Plano. Bueno, ante todo, antes de nada, partamos da base de que esta bancada posiciónase como tolerancia cero ante o maltrato da índole que sexa, voltando ao tema anterior. Creo que a defensa das mulleres e as vítimas de violencia, de calquer tipo de violencia, é unha responsabilidade común de todos, que non debe ser empregada como unha ferramenta de confrontación política que obriga a todos os partidos ou todos os colores. E traer esta cuestión ao pleno sen que exista unha resolución judicial firme non garantiza ni xusticia ni respeto. Só estamos a aumentar o risco de xuizos paralelos e de autorización interesada dun tema extremadamente sensible. De feito, estánse a dirixir a esta persoa como agresor, non como presunto agresor. Tendrá que ser a xustiza a que determine a situación desta persoa. É a xustiza quen debe falar. Nós debemos de estar presentes e actuar coa responsabilidade institucional pertinente. Non podemos converter o rexeitamento persoal de cada un de nós como un dogma público ni con un xuicio moral ni nunha condena social anticipada. Iso todo. Moitas grazas, señora Plana. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, por unha banda decir que dende o Partido Socialista aceptamos a emenda de engadido do Bloque Nacionalista Galego. Por outra banda, señora Plana, xustiza e respeto merece a vítima. A vítima. O que traemos aquí dende o Partido Socialista nesta moción para facer fincapé non na actitude do conselleiro, porque o conselleiro finalmente dimitiu, marchou, vale. É a actitude do presidente da Xunta de Galicia que calou, e el así o recoñeceu, que coñecía iso dende xaneiro, o recoñeceu. Polo tanto, é un feito. E por outra banda, e o que a mí me parece moitísimo máis grave son as palabras da conselleira de Igualdade.
Unha das funcións que ten a Conselleira de Igualdade é previr e erradicar todas as formas de violencia contra as mulleres, incluindo a violencia física, psicolóxica, sexual e económica. E despois do que dixo, esta señora, como ten pensado aplicar estas políticas? Isto é insostible, porque ela o manifestou públicamente. E isto é o que non podemos tolerar. Eu, como muller, non podo aceptar que unha conselleira de Igualdade diga semellantes barbaridades. E ainda por riba temos que aplaudirlle. Esa señora non sirve para exercer a Consellería de Igualdade, porque non cree na igualdade das mulleres. Eso é o grave e por iso o traemos aquí. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández. Perdón, Subconsciente, alcaldesa. Nos aceptamos tamén a emenda do Bloque Nacionalista Galego, por suposto, porque vai claramente na línea do que se está formulando e, evidentemente, vamos a votar a favor da proposta tamén do PSOE. Non son xuizos paralelos, concelleira. Eu creo que non vou a responder, pero fagolle unha pregunta. A vostede parecelle ben unha homenaxe a un presunto agresor sexual? Porque isto foi o que sucedeu. O señor presidente da Xunta de Galicia sabía isto fai 4 meses e non fixo nada. E non só aceptou a dimisión e non o fixo dimitir, non o cesou, sino que fixo unha homenaxe a un presunto agresor sexual. E eu insisto, o debate de fondo va moito máis alá, porque isto non é solo a situación da víctima ou da presunta víctima do señor Villares. Isto ten moito máis calado. E eu insisto cos homes de ambas bancadas. A min costoume moitísimo tempo entender isto. Moitísimo, porque somos socializados como homes. E somos socializados nunha normalización das violencias simbólicas, das violencias incluso verbais e psicolóxicas, e incluso moitas veces nas violencias físicas. Integramos, socializamos eso. E hai que facer un exercicio de deconstrucción, e hai que facer un exercicio de lectura, e eu creo que os homes, o que debemos de facer no feminismo é empezar a formarnos, a ler, e a construir os nosos novos espacios. Eu deixo unha recomendación, porque creo que é importante. Mirad, outro día publicou Octavio Salazar, que para min é un referente absoluto, que decía: los hombres que no deberíamos ser, la masculinidad como problema político, el machismo como cultura transversal, los machitos depredadores como espejo en el que deberíamos mirarnos críticamente, los puteros como expresión máxima de las lógicas del dominio que se nutren de la explotación de otros y de otras, la imposible democracia mientras que no desmontemos la cultura de la masculinidad. En fin, as bestas. E a partir de aí, la lectura del hombre que no deberíamos ser, que non leva máis de 2 horas, é unha moi boa lectura, pero tamén la caída del hombre, de Grayson Perry. E un libro que de forma transversal fala tamén de masculinidades, que é del grandísimo Alejandro Zambra, que se chama Literatura Infantil. Se empezáramos por aí, por ler, seguro que empezaríamos a entender. E a partir de entender, empezaríamos a cambiar, empezaríamos a construir sociedades moito máis agradables para as nosas compañeiras, as nosas amigas e as nosas mulleres, familiares, fillas e demais. Moitas gracias, señor Uchán. Ten a palabra a señora Fernández. O Partido Popular realmente xa xulgou a esta persoa, a denunciante que tan seguramente tan difícil lle foi presentar a denuncia e enfrentarse a eso, xa está sendo xulgada. E está perdendo porque vostedes están apoiando completamente todo o goberno da Xunta ao presunto agresor con frases como que esperaban que estivera incorporado á política o antes posible, ou as frases que decía o propio exconselleiro do Mar, pois que o feito quedaba dentro do ámbito privado, os apoios de todos os compañeiros, conselleiros e conselleiras, pois mediante abrazos, saludos na súa despedida ou incluso pois co apoio nas redes sociais. E a señora Fabiola García, evidentemente, dando a cara por respostas sobre o apoio á víctima, dende logo non dixo ni unha sola palabra. Solamente fixo o que fixeron o resto dos seus compañeiros, apoiar a esta persona, ao señor Villares.
dándolle o seu beneplácito. Evidentemente, alguén que é considerado un agresor sexual non creo que teña que debater esa consideración. Polo menos, mentras, como vostede dice, non haya un sentido judicial, unha sentenza judicial. Usaron, incluso, están usando os medios de comunicación para facer ese xuicio mediático, utilizando a TVG a seu propio alcance, para manipular a información tamén en contra da vítima, e filtrando información desde o ámbito do propio conselleiro do Mar cos datos da vítima, que en este momento non poden nin salir da súa casa. Así que mensaxe están enviando realmente desde o Goberno da Xunta de Galicia, que é o que debe protexer realmente a todas estas mulleres que están nesta situación? Bueno, pois o mensaxe, claro, e é nefasto. Si nos atopamos o enfrentamento, a agresión sexual con unha persoa vestida de traxe con un poder político claro, levamos todas as de perder, evidentemente. Pois estamos loitando nun ámbito privado. Así que eso se chama violencia institucional, señora Plana. Grazas, señora Fernández. Non, es que non podo estar de acordo. Son muller, sei perfectamente do que estamos a falar, teño compañeiros na bancada con quenes falamos deste tema e transmitolles esta problemática que hai, son coñecedores, é un tema debatido entre todos. Non hemos visto unha homenaxe onde a ven vostedes, podemos todos pensar e opinar. Entón, creo que fallan moitas cousas, efectivamente, comentaba antes a señora Fernández, hai algo que hai que revisar, algo falla, seguimos con un montón de víctimas, un montón de casuística, non sei onde está fallo, non creo que, es decir, isto é, pois a punto de iceberg, hai moitísima máis problemática, pero creo que estamos precipitándonos. Eu non sou coñecedora de se foi a Xunta ou deixou de ser a Xunta que publicou o nome de nadie. Eu non sei quen é a víctima, nen o agresor. Eu non o sei, usted o sabe. Es que aquí parece que todos son sueces, o sea, eu flipo, pero, a mellor sou un pouco máis parca ou parva ou chamalle X. Me chama moito a atención que desde algunha formación política da bancada que teño enfrente falenme de dimisión de cargos políticos por estos feitos. Alucino totalmente. E permítame unha reflexión persoal. A ustedes parecelle deplorable algunhas conductas ou situacións que deron. A mí pareceme deplorable ter que abordar este asunto nun pleno antes de que fale a xustiza. Deplorable totalmente. Non teño máis que... perdón. Despois, para a votación, porque hai algúns puntos con que sí que estamos a favor e outros non, pedíamos se podíamos votar por puntos separados. Gracias. Señora Fernández, ¿quiere rematar para peche? Sí. Por suposto que pedimos a dimisión, señora Plana, a dimisión da conselleira por incumprir unha das súas funcións como conselleira. A dimisión da conselleira polas súas manifestacións públicas. Porque aquí non estamos xulgando a ninguén antes de que a xustiza se pronuncie. Aquí estamos pondo en riba da mesa uns feitos, que foron unhas declaracións públicas da conselleira, que foron unhas declaracións públicas do presidente da Xunta dicindo que coñecía estes feitos dende facía meses. Polo tanto, non estamos falando de especulacións, estamos falando das propias manifestacións públicas das persoas ás que lle exiximos responsabilidade. E como muller, por suposto que lle exixo responsabilidade, sobre todo a conselleira de Igualdade. Moitas grazas, señora Fernández. Señor Ucha, para rematar. Sí, eu insisto na idea que dixemos antes. Desde Pontevedra en Común colocamos o foco e a concelleira algo dixo sobre eso, non? Dicir, por suposto que está a punta do iceberg, por suposto que está a punta do iceberg, e debaixo dese iceberg, quen sostén isto non son unhas supostas casuísticas, se chama patriarcado.
E o patriarcado ten unhas estruturas. E esas estruturas, as mulleres feministas, levan 300 anos analizando esta estrutura. E es que existe literatura, existe investigación de 300 anos para saber por qué sigue sucedendo isto, con todas as novas formas. Sabes que pasa? Que na bancada de aí, e seguro que na bancada de aquí tamén, os homes, a gran maioría dos homes, non están dispostos a facer este exercicio. Non están dispostos a renunciar a privilexios, ni están dispostos a facer cambios estruturais. Por eso non é do ámbito privado. Porque é na esfera pública e tamén na esfera privada, porque isto dixo Simón de Beauvoir fai muitísimo tempo. Lo personal é político. Porque do contrario, as víctimas seguirían metidas na súa casa normalizando isto. E por iso é tan importante políticas públicas valentes e políticas públicas vanguardistas. E por iso é tan importante colocar o foco onde hai que colocalo. E vostede fala moito de educación, e o mellor é que colocalo aí, pero a educación tamén comeza por educarnos, os homes que estamos en política, en como estruturamos as nosas vidas. Porque eu insisto, nesa bancada hubo persoas que dixeron que todas as violencias eran iguais, negando a violencia específica que sufren as mulleres por ser mulleres. Moitas grazas, señor Ucha. Vou a explicar como imos a facer a votación. De todas as maneiras, eu, señor Ucha, concordo completamente con vostede, a excepción duns puntos que por iso pediríamos votar os puntos da súa moción por separado, se non lle importa, pero tamén recordarlle, vostede recorda que foron 3 horas, según dice vostede. Eu recordolle que foi no ano 2021 o que sucedeu e dimitiu no outubro de 2025. Pois a persoa de que estaba a falar vostede. Bueno, pois entón rectifico. Non, outubro do 24, perdón, outubro do 24. Non, eu falaba de Rejón. Señor, entón pasamos a votación do Partido Socialista. Como temos claro os puntos, imos a votalos xa conxuntamente. Votos a... Sí. Votos a favor da moción do Partido Socialista. Votos en contra. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Votos a favor do primeiro, segundo e terceiro punto da moción do señor Ucha. Votos a favor do cuarto, quinto e sexto punto da moción do señor Ucha. Votos en contra. Pasamos ao seguinte... Sí. Nesta última. En todas ou nesta? En todas as votacións ou nesta última? Na de Ucha. Sí, repítese. Sí, repítese. Sí, o resultado. Moitas grazas, secretaria. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción presentada polo Partido Socialista de Galicia, Partido Socialista Obreiro Español, defensa dunha educación pública plural e comprometida con pensamento crítico. Ten a palabra a señora Fernández.
Ben, o sistema de educación pública no noso país baséase en principios fundamentais como a equidade, a inclusión e o dereito a unha ensinanza de calidade. Promover o pensamento crítico, a liberdade de cátedra e a educación en valores democráticos garante a formación integral do alumnado sen discriminacións, ademais de fomentar a xustiza social de cara a preparar aos nosos estudantes para participar activamente na sociedade. Recentemente, a Xunta de Galicia formulou a imposición dun principio de neutralidade ideolóxica na educación pública, unha medida que dende o PSDG-PSOE entendemos que podería restringir a liberdade pedagóxica do profesorado e condicionar os contidos educativos. Esta proposta xera incerteza e desconfianza na comunidade educativa, xa que a Xunta de Galicia pretende exixir que todos os centros educativos declaren a principios de curso todas as actividades previstas, o que abre a porta a un posible veto arbitrario por parte da Administración, afectando esta medida a calidade de ensinanza e o dereito do alumnado a recibir unha formación plural. A liberdade de cátedra recoñecida na Constitución é un piar fundamental para garantir un debate educativo aberto e enriquecedor. A educación non pode quedar suxeita a ambigüedades nin censuras que limiten a reflexión sobre cuestións sociais de relevancia. Ademais, resulta contradictorio exixir unha suposta neutralidade ideolóxica mentre se mantén a ensinanza de religión confesional dentro do currículo escolar ou os concertos educativos con colexios de corte claramente religioso. Se se pretende abordar este debate, debe facerse con coherencia en un marco que garanta o pluralismo e a liberdade educativa. Ao final, o que estamos a falar aquí é de que o que non quere a Xunta son movilizacións en favor de Palestina. Iso é o que estamos a falar. A Xunta non quere que a comunidade educativa teña pensamento crítico e pense por si mesmo e manifeste o que pensa. Por todo isto, propoñemos instar a Xunta de Galicia que garanta o respeto á liberdade pedagóxica do profesorado no sistema educativo público, evitando calquera medida que condicione ou limite o desenvolvemento do pensamento crítico. 2. Defender un modelo de educación baseado na pluralidade, na igualdade e no respeto á diversidade e os dereitos humanos, garantindo así que o alumnado reciba unha formación completa. 3. Rexeitar calquera intento de imposición ideolóxica encuberta que afecte o dereito a unha educación pública, democrática e de calidade. 4. A Corporación Municipal reafirma o seu compromiso ante a Xunta de Galicia de que o estudantado de Pontareas medre nun clima de defensa dos dereitos e liberdades, espírito crítico e conciencia social. 5. Solicitar á Xunta de Galicia que no caso de abrir un debate sobre a neutralidade ideolóxica na educación o faga con transparencia e coherencia, revisando todas as influencias presentes no sistema educativo e non só aquelas que incomodan a determinados ámbitos ideolóxicos. Grazas, señora Fernández. Ten a palabra o señor Ucha. Dende que interpretación terxiversada da neutralidade ideolóxica pode molestar que as comunidades educativas debatan e apoien a un pobo que está a ser exterminado froito dun xenocidio organizado onde se vulnera a cotío o dereito internacional, onde se levan asasinado miles de crianzas, nenas e nenos. Isto decía Lois Pérez, representante do Estega, e o primeiro que queremos facer de Pontareas en Común é denunciar o xenocidio en Palestina, visibilizar que as escolas deben tratar o xenocidio en Palestina, porque o que formula o Partido Popular é censurar. O que molesta ao Partido Popular son as bandeiras de Palestina que ondean altas e orgullosas por loitar contra un xenocidio nos coles e nos institutos públicos do noso país. O que molesta ao Partido Popular son as unidades didácticas contra Altri, como a que sucedeu dende un instituto de Pontareas, que foi un auténtico orgullo. Porque sabes que? Decía outro día a xornalista Claudia Morán nun certeiro artigo e sinalaba: a escola pública servinos para contextualizar, para entender, para formar esa conciencia que a tantas e tantos nos marcaría para sempre, alén do temario. E esa é unha das funcións esenciais, promover o sentido crítico diante das tentacións do poder de querer sinalar o que se pode tratar e non tratar, o que estorba ou este demais nunha escola, para que non sepa como funciona a escola pública. Todas as actividades complementarias e extraescolares se deciden no máximo órgano de decisión, que é o Consello Escolar. E o que pretende o conselleiro é que sea un señoro vestido de traje que se chama inspector ao servizo do Partido Popular que nos diga si podemos manifestarnos ou non
nos coles, si podemos visibilizar ou non o xenocidio nos coles, si podemos decir altri no nos coles, desde un punto de vista científico. Porque sabedes quen crea isto? Un señor que se chama Enrique Prado Cuevas. Este é o señor que fala de neutralidade ideológica. Este é o señor, o jefe de inspección educativa. E sabedes que escribe este señor? Que dice, la gestión de esto está público, se pode consultar nun informe da CIGA Ensino. Estas son palabras textuais deste señor, que é o que fai esta instrucción baixo ser desde Judith Fernández, directora xeral de Innovación Educativa. E dice, la gestión de cualquier tipo, sea pública y privada, nunca puede ser asamblearia ni ejercerse bajo el principio de primum inter pares. Todo alumno con necesidades educativas especiales que se incorpora a un aula ordinaria convierte a esta en un aula especial. En tanto no entendamos esto, no podremos comprender lo que realmente significa la inclusión en un aula ordinaria y los problemas organizativos y de personal que conlleva. Cuando alguien dice, por ejemplo, que se ha cometido un crimen machista, da por hecho que es condición natural de los hombres asesinar a las mujeres. Porque en lugar de crimen machista, esta persona considera más adecuado hablar de violencia intrafamiliar. En general, las mujeres no muestran un interés especial de los deportes en equipo, aunque sí en realizar ejercicio físico. La izquierda progresista ha hecho de todas estas ideologías marginales su razón de ser. ¿En qué beneficia a la libertad o al sistema democrático el que haya partidos que tengan como finalidad acabar con el régimen actual, como ocurre con H. Bildu, con el PDeCAT, Esquerra Republicana y la CUP, o con asociaciones como ANC o Òmnium? Sobre esta última idea, la de nación española, quiero hablar. El único partido que le defiende con claridad es Vox, y por ese motivo, curiosamente, se les tacha de extrema derecha. Los nacionalseparatistas se venden, sin sonrojo, al mejor postor. El espacio educativo es para el PSOE un lugar de confrontación en el que conviene introducir los mitos oscurantistas que sustentan su ideología. Por esto no es bueno que para la educación, porque la convierte en un campo de batalla ideológico repleto, como veremos, de disparates nada inocuos. Puede ocurrir también que un profesor maestro entienda que el franquismo es un periodo histórico que tendrá que ser analizado con sus luces y sus sombras. Tan símbolo es la estatua ecuestre del general Franco en su ciudad natal de Ferrol como lo son los embalses construidos en el río Nogueira de Bargorzana. Esto podría continuar. Esto es un documento de 8 páginas, escrito literalmente por artigos que escribiu este señor, subdirector de Inspección Educativa, o señor que mandou as instruccións ao centro. Si vostedes considerades que isto é neutralidade ideológica, tedes un problema. Si vostedes considerades que o Conselleiro de Educación debe participar nunha manifestación religiosa como Conselleiro de Educación, tedes un problema coa neutralidade ideológica. Sabes cal é o problema? Que levades toda a vida mandando e se vos acaba o chiringuito, porque a educación pública o que fomenta o pensamento crítico. E o día que funciona a educación pública, ese día caerá á dereita. E por eso queredes censurar. E por eso queredes que non se fale de genocidio, que non se fale de altri e que non se falen de outras cosas. Ese é o vosso problema. E invito a que leades isto. E vou regalar ao Conselleiro de Educación. Gracias. Señora Fernández, ten a palabra. Señora Fernández. Ahora sí. Ben, tras o anuncio por parte do Conselleiro pasado día 4 destas novas medidas que estaban incluídas e que foron publicadas nas instruccións para o novo curso escolar da famosa neutralidade ideolóxica, evidentemente toda a comunidade educativa está en pé de guerra porque ven limitados os dereitos e as liberdades que teñen os docentes para elixir dentro do currículum da súa materia aquelas actividades que son beneficiosas para o alumnado e, sobre todo, dentro dos valores que marca a normativa educativa actual. Isto non deixa de ser unha nova lei mordaza para o ensino público que en este momento xa se estaba rexindo por uns valores e criterios en concreto. Que pasaba? Que pensaban que o profesorado non asumía a normativa e non actuaba con neutralidade ideolóxica. Bueno, eu penso que non era eso. O conselleiro referíase ao tratamento que merecen nos centros galegos públicos temas, como se dixeron aquí, a igualdade, a poboación LGTBI, o proxecto de Altri, a defensa da nosa lingua, por exemplo, o xenocidio por parte de Israel co pobo palestino. Evidentemente agora o Partido Popular está xa desatado, quitou a careta desa falsa moderación que aparece cada vez que hai unhas eleccións, sobre todo galegas. Bueno, pues hai exemplos recentes desta situación, como por exemplo que acabamos de debatir do caso Villares.
En lugar de cesalo, pois xa sabemos o que está acontecendo. En este momento, o Partido Popular airea xa aos 4 ventos a súa ideoloxía, unha ideoloxía que practican na realidade, evidentemente. Espera un momentiño, señora Fernández. Rogo, por favor, silencio. Unha ideoloxía que está na ultradereita e que rematará suavizando incluso a que practica Vox e da que vostedes tanto intentan desmarcarse. O fixeron con Villares, o fan a diario beneficiando a empresas amigas, aínda que presudique a cidadanía galega e vaya en contra de todo o mundo, o fan coas medidas agora da neutralidade ideolóxica. Segundo vostedes, para non ideologizar ao alumnado que de xeito crítico está a posicionarse en contra das políticas nefastas e que tanto presudican a este país. O Partido Popular na Xunta é o goberno que pasea polo Parlamento galego co embaixador israelí para apoiar as súas accións de limpeza étnica, así que non me sorprende que vostedes queiran censurar que se fale disto nas aulas. Pois é precisamente quen usa sen pudor ningún a súa ideoloxía para controlar os medios de comunicación, a TVG en concreto, ven agora a querer censurar as accións dos docentes a través das actividades educativas nas aulas, pero tergiversando sempre as palabras para facer exactamente o contrario do que significan. E como pensou o PP implementar as medidas de neutralidade ideolóxica? Bueno, pois nomeando a este señor que acaba de decir Manuel Ucha, Enrique Prado Cueva, que desde o ano 2010 a 2021 publicou numerosos artigos que aí se mofaban, creo, de que fora Ciga quen os pusera en coñecemento dos xornais, da prensa, pero están aí para ver, o sea, non é que o diga Ciga, é que están colgados na súa página web, nun blog, para poder mirarlas todas elas. Así que non é casualidade, o PP coñecía no seu nomamento, cando nomeou en 2023, o seu posicionamento ideolóxico, artigos nos que amosaba críticas hasta coa propia Consellería de Educación e posicionado na ultradereita máis reaccionaria. Era a persona idónea, evidentemente, para agora exercitar ese control de cara a esta neutralidade ideolóxica. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra o señor González. Boas tardes. Bueno, o que aquí dice a Xunta é principalmente que non se adoctrine. Parte do argumento que decía a señora Vanessa non difire en absoluto do que defende a Xunta de Galicia. Está ben que esta vele pola liberdade do alumnado e defende o principio básico, pero esencial. A escola non é un lugar para adoctrinar, senón para formar persoas libres. E non se trata dun lema baleiro, trátase de garantir que os nosos fillos e fillas poidan aprender a pensar por sí mesmos sin imposicións externas. Como seres racionais que somos, temos a capacidade de reflexionar, analizar e formar criterios propios sobre a realidade que nos rodea. Isto lévanos de maneira natural a desenvolver conviccións políticas, ideolóxicas, éticas e religiosas. Por iso, é legítimo que o profesorado teña conviccións propias, que formen parte da súa identidade como persoas e como cidadáns comprometidos. Pero esta racionalidade tamén implica unha responsabilidade grande e fundamental, saber distinguir entre o dereito a ter crenza e o deber de non impoñelas desde unha posición de autoridade na que está un profesor. O problema xurde cando se utiliza a aula como espacio de influencia ideolóxica ou de adoctrinar. Cando un docente impón a súa visión do mundo, cando converte un aula nun espacio de militancia, rompes o pacto de confianza que sustenta a educación pública. E isto non é unha hipótese teórica, vémolo en casos reais, profesores que exhiben símbolos ideolóxicos mentras ensinan, alumnado que non pode expresarse con un idioma que desexa, docentes que non fomentan o debate, sino que presentan a súa visión como a única e incuestionable. Defendemos a liberdade de cátedra, como recolle a nosa Constitución, pero liberdade democrática non significa impunidade, senón responsabilidade, exercida con rigor, pluralismo e respeto. O docente non está para impoñer dogmas, senón para formar cidadáns críticos capaces de pensar por sí mesmos e mesmo discrepar dos seus mestres. Nós defendemos o dereito das familias a elixir libremente a formación que queren para os seus fillos, o ensino de religión, ou existencia de centros concertados con orientación religiosa, non contradín o pluralismo, refórzano.
A clave está en garantir alternativas reais e que ningunha opción se impoña sobre as demais. Por iso, decímolo con claridade, a neutralidade ideolóxica non é censura, é unha garantía, e o mecanismo que permite protexer a liberdade de pensamento e convivencia democrática é o respeto a todas as sensibilidades. Educar e acompañar, é formar e impulsar a autonomía persoal, porque unha escola que ensina a pensar e non a obedecer, que forma en liberdade e non en medo, é unha escola que sementa futuro, e o futuro non pode estar en mans de un único pensamento, senón nas mentes libres de moitos. Por iso, mentras haxa unha voz que queira impoñer, habrá outra que defenda o dereito a elixir. Mentras alguén tente adoctrinar, nós lembraremos isto, que a educación non é un instrumento de control, senón a ferramenta máis poderosa de emancipación, e niso non imos a ceder. Moitas grazas. Moitas grazas. Señora Fernández. Madre mía, concelleiro, madre mía. Eu espero que o que vostede acaba de ler aquí e o fixeran e non o pense realmente vostede, porque é lamentable. Acusa vostede de que os mestres dan a súa visión do mundo, que os alumnos non poden empregar a lingua que queren, pero vostede onde pensa que se formaron os mestres? Onde está a profesionalidade dos mestres? Pero vostede quen pensa quen son os mestres? Que vostede está moi equivocado, señor concelleiro. Os mestres teñen ferramentas para ensinar, os mestres estudiaron, fixeron unha carreira, teñen coñecementos, pero non amosan a súa visión particular, concelleiro. Os mestres están obrigados a cumprir a lei. A cumprir a lei. Concelleiro. É que parece que estamos no salvaxe oeste. Mire, di vostede que a neutralidade é unha garantía. Non, a neutralidade é non falar, non disentir. Esa é a neutralidade. Saben que pasa? Que vostedes están moi acostumbrados a usar as institucións de forma partidista. Moi acostumbrados. Pero aquí tocaron vostedes con oso, porque a comunidade educativa non llo vai a permitir. Sabe por qué? Porque teñen coñecementos. Porque ademais da súa propia visión do que sucede, teñen formación e teñen responsabilidade na educación dos nosos fillos e fillas. Porque educar non é solo memorizar, non é ensinar conceptos. Educar é formar a persoas íntegras, a formar a persoas que respeten os dereitos humanos, que teñan un pensamento crítico e que respeten os valores democráticos, señor concelleiro. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Ucha. Vostede non ten nin idea de como funciona unha escola pública. Nin idea. Nas escolas públicas, todas as actividades complementarias extraescolares, repito, todas as actividades complementarias extraescolares son aprobadas polo Consello Escolar, máximo órgano de representación dos centros escolares. Vostede non ten idea. Vostede fala do dereito das familias e que se lle impón un idioma. Pero en que escola se impón un idioma? Onde se impón un idioma? Conteste despois onde se impón un idioma. Vostede non entendeu todavía que o profesorado, cando entramos nas aulas, entramos coa ciencia, entramos coa legislación. Vostede non entendeu eso todavía. Vostede non entendeu que a escola pública é que a garante eso. Vostede non entendeu que impartir religión católica nos centros non é neutralidade ideolóxica. Vostede non entendeu que un conselleiro de educación participe en calidade de conselleiro de educación nunha festividade religiosa non é neutralidade ideolóxica. Vostede non entendeu eso. É neutralidade ideolóxica as becas a Mancio Ortega?
É neutralidade ideolóxica que a banca entre en todos os centros escolares do país? É neutralidade ideolóxica que o exército entre a falar de educación en lugar de entrar as educadoras sociais? É esa neutralidade ideolóxica? Vostede non ten nin idea. Vostede non ten nin idea de como funciona a escola pública. Eu lle invito a que veña comigo unha semana. Unha semana inteira. De luns a venres. Veña comigo que eu lle ensino como funciona o instituto. E verá vostede como funcionan os institutos. Vostedes vos montastes unhas películas que non tedes nin idea. É unha auténtica barbaridade o que acaba de decir vostede. Para formar persoas, e non sei se o escribiu ChatGPT, Gemini, Notebook LM, non sei quen o escribiu. Pero se de verdade vostede escribiu eso, páseme unha copia, por favor, e contrastamos. O que te pasei eu antes co que me pasas ti. Páseme unha copia e desmontamos punto a punto as barbaridades que dixo vostede. O conselleiro, en mans deste señor, o que queren é impor unha lógica da censura. Se vostede non entende que xa existían órganos colegiados para falar de actividades extraescolares e complementarias, é que vostede é conselleiro de Educación sin saber como se estrutura a educación no noso país, sin coñecer a legislación e sin coñecer os decretos educativos e sin coñecer as instruccións educativas. Vostede empaparse moito máis de como funciona a escola porque vostede é conselleiro de Educación, ni máis ni menos. Isto é moi importante, unha auténtica barbaridade que acaba de decir. Moitas grazas, señor Ruch. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, o Partido Popular sí que leva 16 anos en este momento ideologizando o ensino público coas súas imposicións, cando non permite falar a lingua nai polo profesorado na metade das materias e o alumnado, cando se implementa a religión nas clases, cando non se implementa a educación sexual integral, cando se proporcionan xornais en todos os idiomas, prácticamente menos o galego, por exemplo, aí están ideologizando. Estamos ante unha situación que en realidade é nosenta para a comunidade educativa e non pode ser de outra maneira, porque o Partido Popular está aplicando e leva esos 16 anos aplicando a súa ideoloxía. Bueno, pois nin máis nin menos porque o alumnado carece dos recursos profesionais que precisa, sobre todo con aquel máis vulnerable o que ten necesidades educativas específicas educativas, que agora pois quedan relegados con estas instruccións a casos excepcionais despois de atender ao alumnado con necesidades de educación especial, nin máis nin menos. Unha situación nosenta para o profesorado que, bueno, que está peor, con peores dereitos, peores salarios, maior número de funcións, maior burocracia, e agora, bueno, pues, non é que poñan en valor o seu traballo, é que salle din claramente que lle darán maior autoridade, mentras, por outra parte, bueno, pues falan deles como unha nova clase social ociosa. Pois a ver que lles parece. O profesorado, por suposto. Mentras están desviando centos de millóns de euros para financiar o ensino privado, mentras o público pois carece dos recursos necesarios, manteñen unhas instalacións precarias e carece dos servicios complementarios para a conciliación, sobre todo nos centros do rural. Crean ciclos formativos de FP en centros privados, todos os que as empresas queren, mentras non autorizan outros novos pois na pública. E non crean plazas, por exemplo, necesarias para os centros públicos en todas as etapas educativas. Así que, señores do PP, cal vai a ser o seguinte paso que vai a facer este goberno? Pois podo decir yo, o ensino público será un sistema con un carácter residual totalmente. Estarán aqueles alumnados que non quere a privada, que xa non está querendo en este momento, pois alumnado conflictivo, emigrante, etnias varias, nenos con necesidades especiais de apoio educativo e todos aqueles que non pasan o filtro da privada. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor González. Eu reitero o que comentei ao principio. Nos o que buscamos é a Xunta o que quere a neutralidade ideológica nos centros escolares. O fin de semana estaba aquí unha persona, un gran profesional, o chico este que era nariz de oro, e el comentaba con un exemplo profesional. Decía, eu son unha persona que cando veño a facer o traballo teño que saber dividir ou separar a parte profesional da parte personal. Eu cando veño como persona, pois boto perfume, pero cando veño a traballar e veño como profesional non podo botar perfume. Por qué? Porque estaría contaminando o ambiente. Pero nos centros escolares pode pasar que eu leve pois, un lema, calquer identidade, estou dunha forma sugestionando
hai formación aos alumnos, usted ben o decía ao principio, e sabe perfectamente que eu son docente, estou na oposición e levo dado clases, bueno, algo sen. É certo que non chego á súa altura e me falta todavía moito para aprender, pero, bueno, formación teño. Moitas grazas, señor González. Para rematar o turno, ten a palabra a señora Fernández. Concelleiro, para rematar, en vista de que vostede está opositando, voulle ler algo a ver se lle sirve tamén non só para a súa vida como concelleiro e para defender mocións deste tipo, senón para a súa vida profesional. A educación é un dereito fundamental, recoñecido na Constitución española no seu artigo 27, que establece o dereito a unha educación de calidade, plural e que fomente o desenvolvemento da personalidade, a liberdade e a igualdade. Ademais, a legislación educativa galega, a que ten que estudiar vostede, concelleiro, remarca o compromiso do profesorado de promover a igualdade, a diversidade e o respeto polos dereitos humanos, así como a liberdade de pensamento e expresión. E con todas estas leis, entra un docente a dar clases, señor concelleiro, tendo presente todas estas leis. Por suposto que todos temos a nosa carga, pero non esqueza que tamén hai docentes do Partido Popular, señor concelleiro. Tamén os hai. E todos os docentes son profesionais, formados, profesionais formados. E os que ensinan na escola pública, ademais demostraron a súa valía nunha oposición. Nada máis. Grazas, señora Fernández. Pasamos á votación. Votos a favor da moción do Partido Socialista. Abstencións. Votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción presentada por Manuel Ucha sobre reducción da xornada laboral. Ten a palabra, señor Ucha. Comeza a exposición de motivos da proposta de Pontereas en Común dicindo: as grandes transformacións no mundo productivo, económico e social impulsadas polas transicións digital e ecolóxica están a xerar incrementos significativos da productividade. Este crecemento continuo da productividade tradúcese nun aumento dos beneficios empresariais. A riqueza que xera un país debe repartirse equitativamente para beneficiar a toda a sociedade. Mellorar os salarios e reducir o tempo de traballo son formas esenciais de distribuir a productividade e a riqueza. É hora de adaptarse aos novos tempos. Dende Pontereas en Común apelamos xunto cos sindicatos do Concello de Pontereas a formular unha reducción da xornada laboral para todos os traballadores e traballadoras municipais a 35 horas semanais. O facemos despois de reunirnos cos sindicatos, con 3 deles, e despois de conseguir o apoio do Comité de Empresa. O facemos así porque é a única forma que sabemos facer, a través da escoita activa, a través da proposta e da escoita sobre a proposta. Traballar 35 horas non é ecolóxicamente máis humano, económicamente máis sostible, sino que tamén é acordar coa sociedade unhas normas do século XXI. No ano 2025, despois de todos os avances sociais, económicos e tecnolóxicos, non ten sentido traballar as mesmas horas que fai 100 anos. Ademais, non é que isto sexa unha idea bolchevique socialcomunista de un cubano, venezolano, coreano, ruso. Isto é unha proposta que está demostrada por moitos concellos que funciona, por moitas administracións que funcionan. Só hai que ver ao noso redor. O concellos moi preto de aquí teñen xornadas de 35 horas, como o concello de Fene, pero outras, incluso comunidades autónomas enteiras teñen toda a súa función pública con 35 horas, como o País Vasco. E está demostrado que é productivamente moitísimo mellor. E que, ademais, os sindicatos o están reclamando, e están reclamando mellores condicións para dar mellores servizos. E eu creo que isto é fundamental, e non é unha crítica exclusivamente á bancada da dereita, porque o bipartito tuvo 8 anos para arranxar isto. 8 anos e deixou pasar a oportunidade de darlle aos traballadores e as traballadoras municipais todos os dereitos que merecían. Pontereas, históricamente, tratou en desigualdade aos seus traballadores e as súas traballadoras. Pontereas, comparativamente con municipios como Mondariz, non estou falando de grandes cidades, como Mondariz, ten
salarios bastante peores. En Pontareas, e nos decía unha delegada sindical outro día, enseñando a súa nómina, ten traballadoras pobres. Se non queremos asumir isto, se non queremos abrir este melón, temos un problema. Que propón Pontareas en Común? Comenzar pola reducción da xornada laboral. Consensualo por unanimidade, consensualo hoxe para que isto se sosteña para sempre, para que isto sexa unha primeira pedra. E o decimos aquí, igual que o dixemos en campaña electoral, estos son os compromisos de Pontareas en Común para estar nun goberno. Son líneas vermellas. Dereitos dos traballadores e das traballadoras, xornadas de 35 horas e melloras salariais. Non hai máis posibilidade. Eso é o prioritario. E a partir de aí, todo sea avances. O están dicindo os sindicatos, o está trasladando Pontareas en Común, e creo que tanto PSOE, Bloque, como o actual goberno deben facer unha reflexión constructiva sobre isto, porque creo que é unha oportunidade para demostrarlle aos verdadeiros protagonistas deste municipio, ao motor de que este municipio funcione, de que estamos verdadeiramente ao seu carón. Pontareas, sin os traballadores e sin as traballadoras municipais, non sería nada. Entonces, este é un dereito económicamente sostible, ecolóxicamente humano e moi viable. Isto se pode facer en cuestión de semanas, en cuestión de meses. Desde Pontareas en Común solicitamos ao Goberno que, por favor, poñan en marcha a xornada laboral de 35 horas. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois fagamos a reflexión entón, Manuel, fagamos a reflexión. Cando chegamos ao Concello no ano 2015, atopámonos cunha situación laboral profundamente injusta. O convenio colectivo tiña case 20 anos, non existía unha relación de postos de traballo, había traballadores con pluses otorgados de xeito aleatorio e traballadores que cobraban por debaixo do salario mínimo interprofesional. Fronte a esta realidade, actuamos con responsabilidade e determinación. Impulsamos a elaboración da RPT, por certo, aprobada por unanimidade pola parte social, unha ferramenta clave para garantir a transparencia, a equidade e a correcta organización do persoal municipal. Ademais, reactivamos a negociación colectiva para actualizar o convenio laboral, dignificando as condicións de traballo e recoñecendo os dereitos dos que sosteñen os servizos públicos. Que concordamos niso, sen traballadores non hai servizos públicos. E, ademais, aprobamos tamén un regulamento do teletraballo moi ambicioso. Grazas a isto, sentamos as bases dunha administración máis xusta, moderna e eficiente. Agora estamos nun novo tempo, onde traballar nunha mellor racionalización do tempo de traballo non só é de xustiza, senón que tamén é unha necesidade, tal e como aprobamos cos axentes sociais no Estado. En consecuencia, dende o PSOE de Pontareas, compartimos e apoiamos a iniciativa presentada por Pontareas en Común e cremos que debemos avanzar nesa dirección. Sabemos que non é sinxelo, porque todos estes procedementos de persoal pois levan tempo, sabemos que non é sinxelo, pero creemos que debemos actuar, ao igual que o fixemos cando chegamos coa RPT e o convenio, pois empezar a dar os pasos para que isto sexa posible. Moitas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor Vázquez. Moitas grazas. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, a concelleira Vanessa xa fixo un percorrido pola historia no que, bueno, non vou entrar. Simplemente, pois, indicar que dende o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, como non pode ser de outro xeito, imos apoiar esta moción presentada polo compañeiro Manuel Ucha, de Pontareas en Común, porque se trata dunha proposta moi importante e, sobre todo, moi xusta. A implantación da xornada laboral de 35 horas semanais, en particular para o persoal ao servicio deste Concello. Non falamos dunha utopía, nin dunha medida improvisada. Falamos dunha medida que xa é posible, sobre todo dende o ano 2023,
grazas a determinados cambios normativos introducidos nestes últimos anos e que, ademais, se están a aplicar noutras administracións públicas, tanto de Galiza como do Estado. Xa no 2023, a Xunta de Castilla e León aprobou a xornada de 35 horas e non precisamente son de esquerdas, creo. Por lo tanto, Ponteareas non pode nin debe quedar atrás. É certo que actualmente esta medida requiere cumprir con determinados requisitos. A normativa obriga, como é lóxico, a que se negocie previamente coa representación sindical, a representación legal do persoal, a través da Mesa Xeral de Negociación. E tamén é certo que é necesario, como se manifestou, contar cos informes dos servizos xurídicos e da intervención municipal que avalen tanto a legalidade como a viabilidade económica da medida. E así debe ser, porque cando se fan as cousas ben, con diálogo e coa lei na man, os avances serán sólidos e duradeiros. Porque, ao final, isto non só vai de números nin de horas. Vai de como cuidamos as persoas que cada día sacan adiante os servizos públicos, concretamente aquí en Ponteareas. Vai de recoñecer que a saúde laboral, a conciliación e o trato digno ao persoal non son luxos, senón dereitos. Esta medida non é un capricho, é parte dunha loita histórica polos dereitos laborais non só das empregadas e dos empregados públicos. De feito, o Bloque Nacionalista Galego, xunto coa CIGA, presentou no Congreso dos Diputados unha proposición de lei para fixar por norma a xornada mínima de 35 horas semanais sen reducción salarial, modificando o Estatuto dos Traballadores, aprobado por Real Decreto Legislativo 2015. Unha proposta seria, avalada por datos e experiencias reais que busca garantir a conciliación e a mellora da calidade de vida, combater a precariedade e aumentar a productividade. Para facilitar o dato concreto, a proposición de lei do Bloque Nacionalista Galego foi presentada no Congreso dos Diputados o 11 de febreiro do ano 2025, fai uns meses, e foi admitida a trámite o 21 de febreiro, estando actualmente en fase de tramitación parlamentaria. En concreto, na página web do Congreso indica que a situación actual está pleno toma en consideración. Como sinala Néstor Rego, deputado do Bloque Nacionalista Galego, esta medida xa é unha realidade en moitos sectores da administración pública e o que se defende é que esta se estenda a todas as traballadores e traballadores. E como di Paulo Carril, secretario xeral da CIGA, reducir a xornada tamén significa crear máis emprego, repartir mellor o traballo e construir unha sociedade máis xusta e igualitaria. E por agora nada máis, logo continuo. Gracias. Sí, boa tarde a todos e a todas. Con respecto á proposta de Ponteareas en común, referida á reducción da xornada laboral, reseñar en primeiro lugar que unha vez máis se trata de traer o debate a pleno municipal de asuntos cuya competencia algúns deles non son propios do noso ámbito. Señor Uche, eu podo entender que a súa formación política, e máis concretamente a señora Díaz, estén en estes momentos interesados en desviar o foro de debate da política nacional hacia propostas, en certo modo, populistas e tratadas con escaso rigor como que nos ocupa. Lémbrolle, que creo que xa o dixo usted tamén, que a reducción da xornada laboral foi acordada pola señora Díaz e as forzas sindicais sin contar co apoio das organizacións empresariais e a maioría das forzas políticas, ou parte delas. Igualmente debese ter en conta o impacto desigual que a norma podría ter en sectores e territorios, facendo especial fincapé nas pymes, cuxa viabilidade pode ser gravemente perxudicada por esta imposición ríxida e non contemplar cuestións como a situación particular dos distintos sectores, costos laborais, marxes, productividade e algúns parámetros máis, non? Por que vense instando ao Goberno a que abra un novo proceso de debate real e riguroso para evaluar as implicacións do recorte do horario. Faise necesaria unha nova proposta basada na flexibilidade e con enfoque equilibrado e gradual. Unha lei como esta non se pode impoñer, precisa de grandes consensos. De feito, xa ocasionou un tenso debate e enfrentamento no Goberno Central entre os Ministerios de Traballo e Economía. Na actualidade, a norma estrella da señora Díaz está en fase inicial de tramitación e de momento non conta cos apoios suficientes e necesarios para a súa tramitación. Finalmente, sinalar respecto da reducción da xornada no ámbito competencial do noso Concello, que dende o Goberno municipal sempre estaremos na mellora das condicións de vida dos traballadores.
A tal respecto, indicar que na actualidade a xornada laboral dos traballadores municipais está na media das administracións públicas que está en 35,9 horas semanais. Por todo o reseñado, non vamos a apoiar esta moción. Unha medida como esta entendemos que non precisa de prisas nin urxencias, nin da oportunidade de conveniencia política da señora Díaz, sino que precisa de moita escoita, negociación e de consensos. E por momento nada máis. Gracias, señor Cao. Ten a palabra o señor Ucha. Esta sí que non a vin vir, Esta non a vin vir eu. Me imaginaba calquer movida. Me soltaría aí un discurso vacío e tal, pero que ahora tampouco se pode baixar a xornada laboral aos traballadores municipais por culpa de Yolanda Díaz. Claro, que vostede isto como do lixo, ¿no? Que vamos dicindo por aí que os contenedores están rotos por culpa de Pedro Sánchez. Isto é tremendo, tío. Está vostede de acordo ou non en reducir a xornada laboral a 35 horas? Sí ou non? Pregunta clara e concisa, concreta. Punto 1. Impulsar no Concello de Ponteareas a xornada de 35 horas semanais para todos os traballadores e traballadoras municipais. Se perde de poder adquisitivo, evidentemente, se perde de masa salarial. Está vostede de acordo, sí ou non? E a partir de aí, pues xa está. Si é, por suposto que é posible. Es que se non fora posible, como habría ayuntamientos que o teñen en marcha? Se non fora posible, un montón deles, Suso. Pero mira, es que acabo de facer a prova para que ahora a inteligencia artificial que usades para os discursos vale para estas cousas tamén. Tú pones en Gemini ou en ChatGPT, ayuntamientos de España con 35 horas e te dice xa uns cantos. Logo hai que filtrar, xa sabes como funciona o algoritmo. Pero que os dice, mira, Madrid, Barcelona, Zara de la Sierra. Señor Ucha, só un momentiño. Ten o turno de réplica despois. Vale, gracias. Villajoyosa. Es que tengo un montón deles. É dicir, pero só coa pregunta de 5 1, 2, 3, 4, 12 palabras. Le puxen a Gemini, 12 palabras. E vostede debe pensar que nós vimos aquí a improvisar. Populismo isto. Populismo é facer unha reunión cos sindicatos, obter o apoio sindical, obter o apoio do comité de empresa, traer unha proposta, eso é populismo. Vostedes que alucino, eu xa non sei por onde sair, porque digo, por onde van a sair? O que pasa é que o Concello de Ponteareas, a situación das persoas traballadoras do Concello de Ponteareas, en moitos casos, é dramática. Se vostedes non queredes asumir isto, non asumades. É que non vimos aquí a propoñer subidas salariais dun 20%, que igual é o que nos apetece, que eso sabemos que é complexo e que requiere de outros trámites. Vimos aquí a propoñer algo que é viable, posible e inmediato. Porque logo xa podemos falar de outras cousas. E podemos seguir avanzando sobre a RPT, sobre o convenio, sobre as desigualdades salariais que hai neste Concello. 4-1, Aquí hai traballadores e traballadoras que cobran 4 veces máis que outros, Isto existe neste Concello, 4 veces máis. Aquí temos unha alcaldesa que cobra 45.000 euros e outros tanto da Deputación de Pontevedra en función de indemnizacións. Esta realidade, está vostede a favor ou en contra da xornada laboral de 35 horas para os traballadores e traballadoras municipais? Por favor, responda a esa pregunta. Moitas grazas, señor Ucha. Señora Fernández. Ben, eu vou mediar un pouco porque igual non se entenderon as partes. O concelleiro terminou dicindo fai falta moita escoita, negociación e consenso. E que eu creo que de iso é do que se trata, de que sentémonos a negociar e miremos a forma de reducir a 35 horas e media, a 35 horas, non? Creo que ao final a proposta vai encamiñada a iso, non? Non a que hoxe o aprobemos e mañán xa teñan 35 horas, senón que, bueno, a que se inicie ese proceso, non? E creo que, bueno, que é algo efectivamente que se aplica noutros concellos, pois aquí preto temos un no que se aplica. Bueno, creo que é interesante que si todos estamos de acordo, pois empecemos a estudiar esta posibilidade e vexamos, pois, bueno, que inconvenientes pode ter ou non, ou a flexibilidade da que falaba o concelleiro, que tamén me parece algo importante tamén, non, para falar desa flexibilidade. Pois todo isto entra dentro dese proceso de negociación que creo que é o que está pedindo o compañeiro de Ponteareas en Común e, polo tanto, nos pois oímos apoiar tamén para que se inicien estas conversas. Moitas grazas, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor Vázquez. Moitas grazas.
Bueno, xa queda ben claro, non? Que non somente os concellos aplican esta normativa. Acabo de decir, a Xunta de Castela e León, que non é precisamente esquerda, aprobouno. Teño aquí un documento que ademais entras en internet, en concreto en revistas especializadas no ámbito local, como pode ser dereitolocal.es, no que xa incluso establecen guías de como facer este proceso na administración local. Non teñen tampouco moito que pensar. Creo que, claro, evidente, ademais, houve un cambio normativo no ano 2023, que foi da Lei de Orzamentos do Estado para 2022, que facilitou precisamente a implantación desta medida, que foi a raíz desta modificación, incluso cando as administracións autonómicas empezaron a aprobalo. O sea, que non é tan difícil, hai que ter vontade, e tamén ter en conta que este é un dereito, e que Ponteareas non se pode quedar atrás. Se se suma a outras medidas, como flexibilización de entrada e saída para poder conciliar vida laboral e familiar daquelas persoas que teñen crianzas ou que teñen persoas maiores na súa domicilio, perfecto. Pero unha cousa non impide outra. Isto creo que xa é algo que é ben rodado, que está aí, e que se pode aplicar sin ningún problema con diálogo, escoitando os e as traballadoras a través de seus representantes sindicais, e que non debería ter maior consecuencia. Insisto, é un dereito que temos moitos dos traballadores das administracións públicas que estamos incluso cerca e un pouco máis longe. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Vázquez. Ten a palabra o señor Cao. A ver, señor Ucha, usted parece que sempre non quere escoitar o que lle dicen, tersiverse as palabras neste caso as miñas, non? Porque eu, como ben lle dixen, aquí en esta administración, máis ou menos, estamos na media das administracións públicas en 35,9 horas, 36 horas semanais. O sea, xa nos está cumplindo, digamos, non sei o que me enseña aí, porque sin gafas non vexo a usted pouco menos. Pero, bueno, volvo a repetir xa o indicado, non? Que unha medida como esta non precisa de prisas, nin urxencias, nin de oportunidade, nin conveniencia política particular de algún grupo, sino que se precisa de escoita, negociación, consensos, e seguramente será plantexado na mesa xeral, cuestión que hasta este momento, desde que eu son o responsable, nunca o plantexaron. Xa digo, teñen outras preocupacións, a ver, estou a dicir a realidade, teñen outras preocupacións, pero non esa. De nada, por momento. Gracias, señor Cao. Para o turno do peche ten a palabra o señor Ucha. As forzas sindicais levan unha década falando desto, non sei, é o que nos dicen. Eu non sei se na mesa foi como punto ao norte do día, ahora que o solicitan, entendo que tes coñecemento desto. E que antes dixen País Vasco, quería decir Castilla e León, porque o País Vasco intentou no 2013, se paralizou, e despois se volveu a recuperar, pero tatúese isto. Decreto Lei 1/2023 de 30 de marzo polo que se establece a jornada de traballo dos empregados públicos da Administración da Comunidade de Castilla e León. Ata onde eu sei, vostedes tedes maioría absoluta na Xunta de Galicia. Se vostede non é capaz, desde o Concello, e non quere axuda da oposición, dígalle ao conselleiro responsable da Xunta de Galicia que faga unha lei e xa está. E non te preocupes, e así non só para Ponteareas, sino para toda a comunidade autónoma. Vostedes tedes todo o poder. Concello, Deputación e Xunta de Galicia. Tedes todo o poder para poder aplicar isto. Se non aplicadese, por que non queredes? E non deixa a resposta. Aquí poñía sí ou non. Se quería sí ou non. A resposta parece evidente. Vostede non quere que os traballadores estaduais municipais traballen 35 horas semanais. E este é o verdadeiro problema. Deberá explicarlle vostede as forzas sindicais e serán elas quen deciden cales son os seguintes pasos. Gracias, señor Ucha. Pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Unha abstención. Unha abstención. Son as 10 da noite. Se queren facemos un receso por 15 minutos. Veña, moitas grazas.
Reanudamos a sesión e continuamos con a orde do día, o 8º punto, que é a moción presentada polo Goberno Municipal en defensa do Estado Democrático. Ten a palabra o señor Represas. Traemos esta moción dende o Goberno Municipal en defensa do Estado Democrático de Dereito en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política de Pedro Sánchez, o presidente do Goberno de España. Neste momento, todos os españois, de sobra é coñecido que estamos a vivir unha situación de máxima gravidade democrática, unha situación sin precedentes na historia democrática española, provocada e motivada polos innumerables casos de corrupción que cercan tanto ao presidente do goberno, ao goberno de España, como tamén ao Partido Socialista Obreiro Español. Mais se cabe cando Pedro Sánchez, compre lembrar que chegou ao goberno de España cunha moción de censura defendida por, curiosamente, o señor Ábalos, en contra da corrupción en favor da regeneración democrática. Unha moción de censura que se presentou contra un goberno do Partido Popular na que nese momento non había ninguna soa persoa imputada por ningún caso de corrupción. Cada semana aumentan, sí, é moi simpático isto, señor Ucha, é graciosísimo a situación que estamos vivindo no goberno de España que vostede apoia, ou por lo menos non condena. Entón, por favor, non se ríe, pídolle un pouco de respeto. Como dicía, cada semana aumentan os casos de corrupción, de tráfico de influencias e de prevaricación no ámbito máis cercano ao presidente do goberno, o señor Pedro Sánchez, e concretamente está imputada a súa muller, a señora Begoña Gómez, o seu irmán irmanísimo, que nunca apareceu a traballar, pero tampouco teletraballaba, e tiña unha plaza pública, e cobraba un salario público. Está imputado tamén un asesor do goberno de España, o señor Coldo. Está imputado un intermediario do goberno de España, o señor Aldama. Está imputado o exministro e secretario de Organización do Partido Socialista Español, o señor Ábalos. Está tamén imputado o número 3 da ministra de Facenda, da señora Montero. Tamén hoxe anunciouse por parte dos tribunais que se quere investigar ao ministro de Presidencia e de Xustiza. O ministro de Xustiza quere investigar ao ministro de Xustiza, o señor Bolaños, por tráfico de influencias e declaracións de falsidade. Tamén está imputado o exsecretario xeral do Partido Socialista, o señor Santos Cerdán. Tamén está imputado o exsecretario xeral do Partido Socialista de Navarra. Tamén está imputado o voceiro do Partido Socialista do Concello de Zaragoza, e tamén está imputado o fiscal xeral do Estado, o seu fiscal, o que ten que velar por a imparcialidade e perseguir o delito, é o primeiro que está imputado por delinquir. Todo isto calificado polo Tribunal Supremo como unha trama de organización criminal que afecta tanto ao Partido Socialista como ao señor Sánchez e a todo o seu goberno. Pero o peor de todo, ademais desta repugnante situación de corrupción política que vimos no seno do goberno do Estado español, é cómplice e o apoian indirectamente os seus socios do goberno, o Bloque Nacionalista Galego, que gracias a él se manteña o señor Sánchez, e por suposto, Sumar, porque vostede é unha marca blanca, señor Ucha. Un día vai con Sumar, outro día, Yolanda Díaz, depende como se chame, outro día vai con Podemos, etcétera. Entonces, por eso traemos esta moción para condenar esta conducta totalmente repugnante de corrupción e solicitando a convocatoria de eleccións xerais xa. Nada máis. Gracias. Ten a palabra o señor Ucha. Tamén vamos con Fidel, con Putin, con Chávez, con Maduro, somos
Pontareas en Común ten unha capacidade na geopolítica que ahora mismo podríamos activar a bomba atómica, se quixéramos. É increíble, as sandeces que decides. O Partido Popular falando de corrupción. Vamos a pararnos 3 segundos. O Partido Popular. Pero espera. O Partido Popular de Ponteareas. De corrupción. O Partido Popular de Ponteareas de corrupción. Espera. No, vou darcho despois o papel, espera, vou dar despois. Mira, eu puxen a estrutura da intervención, puxen o seguinte, mira. A, ética da corrupción. B, desmontar o bipartidismo. C, propostas contra a corrupción. O Partido Popular levaba de Ponteareas, levaba nas súas listas a un condenado, 10 anos condenado, é dicir, un corrupto condenado, repito, corrupto condenado durante 10 anos polo Tribunal Supremo. O exalcalde de Ponteareas iba nas listas do Partido Popular. E vedes aquí a darnos leccións de corrupción. A corrupción é asquerosa. Asquerosa. E o bipartidismo neste país, e eu o dixen outro día, antes de que saíra o tema de Ábalos, o tema de Santos Cerdán, justamente mencionei aquí a Acciona e a FCC, curiosamente. E mira tú, que 3 días despois os medios nos dan a razón. Pero sabes cal é? Non vou dar tempo a toda a intervención, pero continuo, pero vou falar primeiro da ética da corrupción. Mirade, a ética da corrupción, todo isto que estamos vendo é a punta do iceberg. Sabes onde se sostén a ética da corrupción? Cando un concelleiro va, por exemplo, repartindo entradas para os cochitos. Por exemplo, hai un concelleiro da bancada do goberno que van repartindo nas festas entradas dos cochitos. Esa é a ética da corrupción. A ética da corrupción é cando un concelleiro da bancada do goberno lle promete un contenedor a un veciño na porta da súa casa. Eso é a ética da corrupción. A ética da corrupción é cando se contrata dos espacios para facer notas de prensa con dinheiro público. A ética da corrupción é cando a alcaldesa dice que se vai dedicar en exclusiva a Ponteareas e cobra 40.000 euros en indemnizacións da Deputación de Pontevedra e non aparece a actos a órganos colexiados do Concello de Ponteareas. Esa é a ética da corrupción. Cando a alcaldesa de Ponteareas actualmente está investigada polo Tribunal de Cuentas polos seus traballos como directora de turismo. Ah, non é verdade eso? Non é verdade. Non é verdade. Esa é a ética da corrupción. Os contratos menores que o propio concelleiro de Facenda confesou que estaban usándose mal nunha comisión informativa. Esa é a ética da corrupción. E sobre eso se sostén o bipartidismo asqueroso que leva gobernando neste país durante décadas. Agora ben, non son iguais. O Partido Popular e o PSOE están moi lonxe de Ponteareas en Común, pero non son iguais. Hai matices. Poucos, pero hai matices. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, ante esta moción que vostedes trouxeron por urxencia as comisións informativas e que están a presentar en todos os concellos, eu me pregunto, que autoridade moral ten vostede, señora Castro, para presentar isto? Dende o PSOE de Ponteareas alegrámonos de que presenten vostedes esta moción porque nos permite expresar claramente o noso posicionamento. Mire, para comenzar voulle decir que se vostede vai a un navegador de internet e busca a corrupción política, lle salen páxinas enteiras de diversos grupos políticos. PP, PSOE, BNG, Esquerda Unida, Convergencia Democrática de Cataluña, PNV, PSC, Coalición Canaria, Partido Andalucista, Vox, Unión Mallorquina, PDeCAT, UPyN, Ciudadanos e un longo etcétera. Por suposto, exponencialmente Partido Popular e PSOE. Exponencialmente. Pero nós non imos a entrar no etimais. Non imos a entrar. Que reflexa todo isto? O que reflexa é que a corrupción vai nas persoas. E a corrupción se pega ao poder. Se non hai poder, non hai corrupción. Hai corrupción cando hai poder. Agora ben, frente á corrupción existen dúas formas moi distintas de afrontala. A do Partido Popular consiste en destruir discos duros a martillazos
E a do PSOE, mire vostede a diferencia do PSOE, a UCO entrou en Ferraz e sabe o que atopou? Un ordenador intacto coas claves e as contraseñas cambiadas para que ninguén poidese borrar absolutamente nada. Non se ría, concelleiro, lea, que ilústrese un pouco e lea, que igual aprende algo. Todo isto que está a acontecer é noxento. E xa o dixen así nas comisións informativas, que isto era un asco, un auténtico asco. Sobre todo porque estamos a falar da forma de violencia máis brutal que hai contra as mulleres, que é a prostitución. Polo tanto, isto é un asco. Dende o Partido Socialista de Ponteareas condenamos calquera forma de corrupción, sen matices, nin excusas, e así o manifestamos. E trasladamos aos nosos militantes, en canto tivemos coñecemento do que estaba a suceder, a nosa condena e rexeitamento a calquera conduta que supoña unha traizón aos valores e principios democráticos. Pois ben, como isto en pleno municipal, imos a Ponteareas. O Partido Socialista gobernou 8 anos nun goberno de coalición, nun goberno limpo. Non existe ninguén que poda decir que algún achegado ao PSOE e moito menos algún familiar tivese estado colocado no Concello ou nunha empresa que traballase para o Concello. E creo que vostede, señora Castro, non pode decir o mesmo. Unha das súas primeiras medidas en materia de personal foi poñer ao seu cuñado nun posto que, tal e como vostedes mesmos recoñeceron, non ocupou xamais. Descoñecemos o que pretenden vostedes presentando esta moción. Remato, presidenta. Descoñecemos o que pretenden vostedes presentando esta moción aquí, se o que pretenden é que nós non condenemos a corrupción, xa lle digo que por suposto que a condenamos. Pero voulle dicir algo, nós non imos a entrar no seu xogo. Se quere que aprobemos unha moción, inclúa vostede toda a corrupción, comezando pola súa. Menos mal que non iba a utilizar e ti máis. Bueno, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzón. Ben, por aquí atrás as compañeras de bancada sorprendía que o Partido Popular presentase unha iniciativa relacionada coa corrupción. O BNG non nos sorprende, porque quen mellor que o Partido Popular para falar de corrupción? Son vostedes os idóneos para falar de corrupción, porque vai no seu ADN. Vai no seu ADN a nivel local, a nivel galego, a nivel nacional, en todas partes van o seu nivel. E miren, isto é unha moción, era unha moción do Partido Popular, así se nos fixo chegar, era unha moción do Partido Popular. E resulta que, cando chega aquí, pasou a ser xa unha moción do Goberno. Tampouco é sorpresa para nós, porque xa sabemos o que hai. Son vostedes distintas caras dunha mesma moeda. Xa no século pasado estaban todos xuntos á sombra de Pepe Castro e tras décadas de separacións e reconciliacións por intereses persoais, aí están, xuntos de novo como nos tempos máis corruptos e indecentes da política de Ponteareas. Lembren, aquí estaban os que agora están sentados nesa bancada co corrupto designado así pola xustiza, José Castro. Aí estaban con ela a señora Nava Castro, o señor Juan Carlos González Carrero e o señor Domingos Freitas, que casualmente son os que integran hoxe o tripartito. A actual alcaldesa e líder do Partido Popular, herdeira dun alcalde inhabilitado por corrupción que solicitou un indulto para tentar librarse da prisión. Aquí temos a imaxe da súa herdanza, recollendo o bastón de man dun alcalde corrupto que foi inhabilitado pola xustiza. Un señor, por certo, que, como se dicían, agora vostedes pasean con moito orgullo como se fose un membro máis do Partido Popular no goberno. Con que cara vostedes poden vir aquí a falar de corrupción e a darlle explicacións a ninguén? Teñan un pouco de vergoña. Por favor, señores del público no pueden hablar. Sí, un segundo, gracias.
Pero partindo da indecencia que supón que sexan vostedes quen presenten isto, nós non imos evitar pronunciarnos sobre os máis recentes escándalos que afectan o núcleo da máxima dirección do PSOE tanto a nivel de partido como a nivel de goberno, con 2 secretarios de organización e un exministro da carteira con maior capacidade de investimento. A reacción do BNG foi inmediata e, ademais, contundente. Exiximos respostas claras, depuración de responsabilidades e medidas efectivas. Calquera caso de corrupción, viñese de onde viñer, debe ser investigado en profundidade e ata as últimas consecuencias. Por iso, demandamos no Congreso a comparecencia urxente do presidente do Goberno, solicitamos unha auditoría de toda a contratación do Ministerio de Transportes e solicitamos que se puxeran en marcha medidas firmes e contundentes que garantan o estrito cumprimento da lei no manexo dos cartos públicos. O PSOE debe demostrar, con feitos áxiles e contundentes, que quere combater claramente a corrupción, caia quen caia, e asumindo todas as responsabilidades que debe asumir. Agora ben, se alguén sabe de corrupción é o Partido Popular. 12 ministros do señor Aznar estuveron imputados por corrupción. O goberno de M. Rajoy, que ainda non se sabe quen era, caeu polo caso Gürtel e pola corrupción xeralizada do Partido Popular. E en Galiza son tan abondosas como acreditadas as prácticas opacas, caciquís e corruptas do Partido Popular en favor de empresas amigas. Escándalos como o sobrecuste de 470 millóns de euros na construción do Hospital Álvaro Cunqueiro ou a existencia de 1.500 contratos menores por importe de casi 5 millóns de euros adxudicados a irmá do señor Feijóo. E remato, e ollo, porque os chanchullos do Partido Popular tamén salpican a Pontareas coa alcaldesa Nava Castro adxudicando desde Turismo de Galicia contratos a dedo a unha empresa de comunicación que agora casualmente tamén traballa en Pontareas e da que todo apunta a que nos próximos meses vamos a ter máis noticias. Por agora nada máis, continúo na seguinte intervención. Sí, agora a corrupción de Pedro Sánchez e o PSOE é culpa do Partido Popular de Pontareas, está ben, sí. Bueno, se a súa defensa a corrupción do Goberno de España do Partido Socialista susténtanse en falsidades de fai máis de 25 anos, bueno, pois quere decir que a cousa é bastante oscura. Pero mire, todos estes casos reitérase nun mesmo patrón o uso do poder público para beneficiarse económicamente a nivel particular, que é o que está pasando no Goberno de España. Diñeiro, traspaso dunha conta, digamos, do Estado español a contas persoais de cada un e moitos membros do Partido Socialista coa complicidade de Yolanda Díaz e os socios que apoian ese goberno. E sí, de palabra queda moi ben, pero o diñeiro quedou ali e non o van a devolver. E non o va a devolver. E aquí non poden decir nada diso que pasou neste concello. Non o poden decir. No. E se vostede sabe tanto, dígalle a súa socia ou se ten algo de... Un condenado nas listas. Bueno, vaya ter o seu turno cando fale. Bueno, repito, se, señor Uche, a usted lle importa tanto e condena tanto a corrupción, como di, e vai coa pancarta e non sei cantos petardos e bocinazos, pois vaya a Xunta Yolanda Díaz e ali arregle e teña dignidade, dimitir e convocar eleccións, dignidade política e transparencia democrática. É o que lle pedimos dende o Goberno Municipal para que lle transmitan a Madrid se tanta capacidade de influencia teñen. E señora Fernández, claro, que casualidade, a UCO non entrou en Ferraz para investigar, claro, non o topou o disco duro, porque todos sabemos onde estaba ese disco duro. Non o digo eu, a ver se mo invento eu a situación. E hoxe mesmo, non? Os exministros, varios exministros exparlamentarios do Partido Socialista Español remitiron unha carta a Pedro Sánchez pidíndolle que dimita de forma inmediata. Se tanto apoia o socialismo, usted apoia o sanchismo, non o socialismo, que son cousas totalmente diferentes. E remato cos señores do BNG. Sí, a señora Pontón estuvo moi rápido. Estuvo rápida para desmentir o que 2 horas antes dixo de que non, a culpa de todo isto é dos xuíces.
do que está pasando no goberno de España. 2 horas despois saliu o informe da UCO, empezou a destapar todo, entón xa rectificou. Pero primeiro culpamos os suíces. Eso é a súa forma de gobernar e, insisto, remato pedindo que se vote, que voten a favor de estes puntos. Primeiro punto, amosar o seu rexeitamento expreso a corrupción instalada no seno do PSOE, no goberno de España e na contorna persoal e política máis próximo ao presidente Pedro Sánchez. Podo ler os puntos de acordo? Como segundo punto, condenar as acusacións realizadas polos membros do Goberno de España e os seus socios atacando a xustiza e xornalistas que estén destapando as tramas de corrupción que rodean a Pedro Sánchez. Terceiro punto, exixir ao Goberno de España inmediata depuración das responsabilidades políticas derivadas dos casos de corrupción coñecidos nas últimas datas e solicitar dos seus socios, entre os que están o BNG, nas distintas institucións a revisión dos acordos de goberno ou apoio político. E cuarto punto, requerir ao Goberno de España que de xeito urxente adopte as medidas necesarias para garantir a colaboración activa con todas as instancias judiciais, parlamentarias e administrativas que investigan posibles irregularidades na súa xestión e, por último, solicitar ao presidente do Goberno de España a disolución das Cortes e a inmediata convocatoria de eleccións xerais para permitir que os españois, a través do seu voto, abran un novo tempo político. Nada máis. Moitas grazas, señor Represas. Todos teñen un minuto máis. Grazas, alcaldesa. Nos solicitamos votar por separados puntos, se é posible, vale? Dito eso, insistimos, mira, Francisco Jesús, cando remata a intervención, vou a dar un documento con 35 medidas que apoia Ponteareas en Común contra a corrupción sistémica e sistemática do bipartidismo, vale? Debaixo escribín: nós somos fillas e fillos de Dolores Ibarruri, de Anguita e de Marcelino Camacho. Fran, busca en internet, se non atopas, e te puxen aquí o meu número de teléfono, vale? Se non atopas, te paso isto, vale? Despois o lees e me dices que che parecen as 35 medidas que nos apoyamos. E non só eso, e para que calquer persoa poda atopar en internet: medidas contra a corrupción e por la regeneración, documento político asinado por Izquierda Unida. E iso a nivel estatal, eso é o que Ponteareas en Común apoia a nivel estatal. A nivel local é moi sinxelo, porque nós xa nos adiantamos a todo isto. No noso programa político que podes encontrar en internet, hai un apartado inteiro dedicado á corrupción, que fala de contratos menores e de todo isto. Xa o dixemos en 2023, nós non engañamos a nadie. Pero sabes onde se sustenta, Francisco Jesús, a ética da corrupción? E insisto, tamén hai outra páxina que recomendo: listado de casos aislados. Casos aislados dunha corrupción sistémica. E aí poderades ver, pois eso, todos os casos de corrupción do PSOE, todos os casos de corrupción do Partido Popular, todos os casos de corrupción dos nacionalistas catalanes, de que ahora se chaman Junts, pero que antes se chamaban CDC, ¿no? Era o partido, ¿no? Vale, pois moi ben. Aí podedes ver como a burguesía española e a burguesía catalana sempre se poñen de acordo para el 3%, para las mordidas, para todo isto. O Partido Popular é a única organización política de toda a Unión Europea que está condenado a título lucrativo de toda a Unión Europea. O Partido Popular como organización política. Isto é alucinante. Se vostede non aplicara a ética da corrupción, vostede, cando deixou de ser asalariado deste Concello, non participaría nas xuntas de goberno para cobrar un pellizco. Esa é a ética da corrupción. A diferencia entre vós e nós é esa. A diferencia entre vós e nós é que nós facemos política desde abaixo. E nós facemos política para o ben común. E nunca, jamás, nos lucramos de facer política. E vostedes, sí, esa é a diferencia. Que vostedes están sostidos na corrupción, e especialmente en Ponteareas. Ponteareas é o exemplo da especulación urbanística, o exemplo da corrupción urbanística, o exemplo de todas as cousas malas que existiron no mundo despois. Ponteareas foi vanguardia na corrupción, foi pionera na corrupción. Se condenou un alcalde cando non se condenaba a nadie. Imagínate, se sodes vanguardia. Un alcalde condenado, e foi nas vosas listas. Eu non vou utilizar as palabras de pasear, porque as persoas son autónomas e independientes, pero iban nas vosas listas. Por lo tanto, hai responsabilidade política da vosa organización. En Ponteareas en Común, jamás levaremos a un corrupto nas nosas listas. E eu vou facer entrega ao documento para que o lea e para que o diga. A ver se me pone. Muchas gracias, señor Ucha. Señora Fernández, ten a palabra. Ben, señor Represas, vostede debe pensar que está no Congreso dos Deputados, xa ten representantes ali, pero é curioso, vostede pon unha venda e fala da corrupción dependendo de quen sexa, non?
Iso é fantástico e maravilloso, non? Nos xa dixemos que condenamos rotundamente a corrupción. O Partido Socialista de Pontareas formou parte dun goberno limpo. Non hai ninguén que lle poda fear ao Partido Socialista de Pontareas que usou o poder que tivo durante os 8 anos para colocar a ninguén da súa familia aquí dentro. Iso non o pode decir a alcaldesa. E non estou a falar de fai 25 anos. Neste concello pagouse unha factura a finais do ano 2023 dun acto que nunca se chegou a celebrar ese ano. Iso é corrupción, señor concelleiro. Neste concello están a celebrarse contratos expresamente prohibidos e non o di o Partido Socialista, o di a intervención deste concello. E iso, señor concelleiro, é corrupción. E me dá igual de quen veña. O máis lamentable de todo iso, de todo o que está a suceder, é que realmente a quen perxudica toda esta basura é aos miles de concelleiros e concelleiras que adicamos o noso tempo para tratar de mellorar a vida dos nosos veciños e das nosas veciñas. Nós somos, ao final, os grandes perxudicados de toda esta sinvergüencería que xa dicen que vai asociado ás persoas. Cremos que a política debe de ser exemplar e non un refuxio de sinvergüenzas. A limpeza e a ética para os socialistas de Pontareas non son eslóganes, son principios que guían a nosa acción política. Así que non lle vou a consentir que manche vostede o nome dos socialistas de Pontareas. Gustaríame rematar dicíndolle a toda a veciñanza que hai xente boa e honrada no Partido Popular, no PSOE, no BNG, en Pontareas en Común, en todas as agrupacións políticas. En todas. Hai xente boa, honrada e traballadora. Quero pedirlle tamén aos nosos veciños e veciñas que non perdan a confianza na política, porque é o único xeito de mellorar a vida de todos e de todas nós. Frente á desesperanza, o PSOE de Pontareas tende a man para seguir facendo grande a nosa vila. Grazas, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzón. Sí, que curioso, señor Francisco Jesús, que falen de discos duros o Partido Popular que os reventaba a martillazos. Veñen vostedes a dar leccións de discos duros. Falan vostedes de corrupción, que son o partido que creou unha televisión municipal para colocar a un familiar a traballar no concello sen ningunha titulación e que cando agora chegaron de novo ao goberno volveron a colocar no concello recoñecendo que lle habilitaban un posto no que nunca traballou. Ese é o exemplo que dan vostedes de loita contra a corrupción. Ese é o exemplo que dan vostedes levando nun posto de honra nunha candidatura ao único alcalde, ao único político da historia de Ponteareas imputado por corrupción. Imputado, por certo, e inhabilitado 10 anos grazas ao inxente traballo de todas as persoas que conformaban o BNG naquel entón. E vostedes veñen aquí agora a dar exemplos de que? A disparar a todas partes, a ver se tivesen un mínimo de vergonza política, non traerían aquí vostedes esta iniciativa, porque nós recoñecemos que o bipartidismo está atravesado pola corrupción dos pés a cabeza. Isto é así. Partido Popular e PSOE vanse alternando no espectáculo lamentable que lle dan á sociedade, porque a corrupción é un elemento estrutural da chamada transición política. E o BNG é e será sempre exixente na depuración de todas as responsabilidades, tanto de quen se aproveita das institucións públicas para lucrarse, como para quen de ámbito económico procura por o Boletín Oficial do Estado ou o Diario Oficial de Galicia ao servizo de intereses particulares. Estas prácticas intolerables dan pé a un descrédito xeralizado da política, colaborando a estender a perigosa idea de que a política e aos cargos públicos vaise por intereses escuros e perversos e pondo na sospeita continua a quen quere traballar para que os veciños e veciñas teñan unha mellor calidade de vida. Pero nós queremos lanzar unha mensaxe clara á veciñanza, porque sabemos que unha gran parte da sociedade galega está mirando para o BNG con esperanza. Somos unha alternativa clara
e diferente, que entendemos a política de forma distinta, con honestidade e coherencia. E podemos dicir con orgullo, somos a única forza política con historia que pode dicir con orgullo que nos máis de 40 anos de historia do bloque nacionalista galego, pasando por distintos gobernos en concellos, deputacións e mesmo na Xunta de Galicia, non tivo ningún só cargo público, ningún só cargo electo condenado por corrupción. Por iso podemos dicir con orgullo que non todos son iguais fronte a esa mensaxe de descrédito que vostedes queren lanzar e que vostedes traen aquí a facer unha pantomima con esta cuestión para intentar que se fale destas cousas e que non se fale da súa desastrosa xestión local. Nos non imos a participar nesta chafallada, nesta pantomima que vostedes traen aquí. Traian vostedes cuestións serias que lle interesen a veciñanza de Ponteareas e terán ao seu lado para traballar coa man tendida, pero non imos a participar nas súas nos seus espectáculos, nas súas cortinas de fumo que non aportan nada á veciñanza. Nada máis. Moitas gracias, señor Bouzo. Señor Ucha, xa que citou o señor Anguita, só vou a repetir con dúas cuestións. O señor Anguita, se vostede tanto estudia e coñece, decía que era mellor votar a un político de dereitas honrado que non a un de esquerdas corrupto. Mira tú o que decía o señor Anguita, que vostede presume que é mellor votar a un político de dereitas honrado que a un... Non se poña nervioso, señor Ucha. Que ti fales a invitación, que a persoa máis honrada e máis potente da política dos últimos 50 anos, se fales de Martín Camacho, se fales de Lorenzo Valls, esas son as cousas máis que os pais, non Pepe Castro, ni nada máis. Esa diferente entre vos e vos. Esa diferente. Un corrupto, dice a justiza, Volvo a comezar. Tal e como vostede citada e que pon, por exemplo, o señor Anguita decía que era mellor votar a un político de dereitas honrado que non a un de esquerdas corrupto. Entón, aplícase o conto e lea todos os capítulos de Anguita solo e non só... Non, mas... Non somos todos iguais, que non somos todos iguais, aquí hai unha alternativa decente. Está bastante nervioso, señor Ucha. Por suposto que estou nervioso, porque este sistema é unha basura e vos sois dentro do sistema. E aquí hai unha administración responsable, honesta... Bueno, o señor Ucha segue falando, vou terminar en relación ao bloque nacionalista galego que decía que eles son moi honrados. Aquí tiveron un concelleiro de urbanismo que se deu unha licencia urbanística e legal e tuvo que dimitir por iso. Entonces, honradez, precisamente vostedes non poden decir. Nada máis, remato. Bueno, esta moción está para vos, está bárbara, porque aproveitan de falar de Castro, unha persoa que ten 92 anos, que leva máis de 30 anos fora da política. Aquí o sistema español, unha vez que se cumple a condena, deixa de ser condenado, ou non. Señor Bouzo, en primeiro lugar, eu non me avergoño para nada do meu pai. Meu pai non foi corrupto e foi perseguido e saben de sobra. Sabe o que lle chaman vostedes? Sabes o que lle chaman vostedes lawfare? Lawfare. Saben lo que é lawfare? Lawfare é precisamente así, esa é a educación vosa. Esa é a educación vosa. O xuiz era o do BNG. Oh, postisto. Señor Ucha, deixe falar. Mire, 92 anos, a xente o respeta si, señor, alá onde va. Señor Ucha, pero deixe falar, home. No, deixe falar.
porque atacaron vostedes, eu non me avergoño absolutamente de nada do meu pai. Síntome tremendamente orgullosa e o seguiré sentindo, É unha persona que era amiga do señor Anguita, señor Ucha. Sí, pode miralo como viu aquí o Corpus, pode miralo como estaba cando estaban na Federación Española de Municipios e Provincias e compartían coche e compartían comisión de traballo, señor Ucha. Era un grande amigo, aínda que lle extrañe, era un grande amigo, e defendían o cooperativismo os dous, Sí, señor Ucha, o que pasa que vostedes ao único que se queren aferrar porque non teñen... Oye, por favor, Por favor. Un mal educado. Vale, que sea un nivel de cada una buena, usted, vale. Que sea última vez. Vale. ¿Qué dices? ¿Qué dices? Por favor. ¿Quién es usted? O señor Castro un corrupto y un fascista que facía listas negras de persoas para asesinar. É un corrupto y un fascista. Pero de que va? Pero vostede que está dicindo? Vostede que está dicindo, home? Que está dicindo, señor Ucha? Que está dicindo? Como que non? Se acaba de decir unha lista negra. Pero vostede que é? Nada de eso. Pero, señor Ucha, retire inmediatamente iso. Pero es que, aparte, vostedes non teñen... Vostede quere gañar as eleccións. Gañe éticamente, porque simplemente ten un argumento ese. Ten simplemente ese argumento. Traballe, demostre que sabe traballar políticamente, demostre que ten ideas políticas, demostre que ten un programa político que funcione. E despois, se a xente vota con todo dereito, para iso existe a democracia. Vostede o que é un maleducado. Eu son filla de Pepe Castro e moi orgullosa. Son filla de Pepe Castro e son filla de Pili Domínguez. Son neta de 4 avós e moi orgullosa. E non teño nada que esconder. E vostedes o que pretenden é con eses argumentos baratos gañar eleccións. Non gañan eleccións, así non gañan eleccións. Gañan eleccións demostrando que se traballa e que se pode mudar o mundo traballando e con programas políticos e comprometidos. Sí, señor Ucha, é todo así. Sabe que, como típico desconfiado, vostede cree, sabe que ten esa teima de desconfiar sempre. De todas as maneiras, veu moi ben isto para vostedes, porque así sacan a figura de Castro, porque de vez en cando venlle ben. Pero mire, sabe cantos anos ten iso? 92 anos. Den un pasiño máis. Estamos no século XXI. A xente é nova. É moi orgullosa. Pero se cree que yo me avergüenzo. Pero se créese que me avergoño. En absoluto, é moi orgullosa, moi orgullosa e seguiré estando orgullosa. E ninguén de vostedes vanme cambiar en absoluto, para nada. Moi orgullosa. E vostedes o que terían que ter vergoña é o que está a suceder. Non o queren recoñecer, non pasa nada. Para iso está cada un con a súa defensa política e nada máis. E imos a pasar a votación. Votos a favor da... Quería por puntos, sí. Vostede quería por puntos, non? Señor Ucha, vostede quería por puntos.
A votación quería por puntos. Señor Ucha, a votación quería por puntos. A votación, sí. Pasamos, votos a favor do primeiro punto. Non. Votos a favor do primeiro punto. Vale. Votos a favor. Votos en contra do primeiro punto. Abstencións. No. A ver, porque empezamos a votación. Teñen o regulamento di que unha vez que se di que comeza a votación, vaise a votación directamente. Despois poden falar todo o que queiran. Votos a favor do primeiro punto, votos en contra do primeiro punto, abstencións no primeiro punto. Pasamos ao seguinte punto. Votos a favor do segundo punto, votos en contra do segundo punto, abstencións do segundo punto. Pasamos a terceiro punto, votos a favor do terceiro punto, abstencións do terceiro punto, votos en contra do terceiro punto, votos a favor do cuarto punto, abstencións no cuarto punto, votos en contra do cuarto punto e, por último, votos a favor do quinto punto, abstencións do quinto punto e votos en contra do quinto punto. Por suposto. Ben, aclarar que, como dixen na intervención, o Partido Socialista non participa neste circo porque xa lle dixemos que se vostede quere unha condena á corrupción, comence vostede poñendo, non a do seu pai, a súa. Señora Vanessa, señora Fernández, esa é a explicación do voto. Vostede abusa de permitirlle utilizar o sentido do voto. Pero, bueno, como se retratan, como falan e como defenden e os argumentos pobres que teñen, e argumentos pobres total, estou moi orgullosa e espero que vostedes tamén se sintan orgullosas dos seus pais, imagínome. Pois por iso pasamos ao seguinte punto, que é o 9, dación de conta dos decretos ditados no período comprendido entre o 18 de maio e o 17 de maio. Pasamos aos rogos e preguntas. A pregunta formulada polo Grupo Municipal Socialista en relación coa comida celebrada na Feira do Libro. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidenta. Ben, isto fai referencias á Feira do Libro do ano pasado, porque claro, como vamos tamén nestes plenos, o evento da Feira do Libro conta xa cunha traxectoria de anos no noso concello. Este evento se levou a cabo nos xardíns do concello, coincidindo tamén co Rally Sur do Condado, que se localizou na rúa Roselio Groba ao carón do concello. Na labor de fiscalización que ten a responsabilidade de realizar a oposición, o Partido Socialista solicitamos o 4 de setembro, xa do 2024, acceso á factura ao expediente onde se inserta a mesma pola comida celebrada co gallo da Feira do Libro e solicítase tamén o listado de asistentes a dita comida. O 11 de setembro se nos remite a factura coa seguinte observación. Segundo manifestado polo concelleiro delegado de Ensino, o importe total corresponde ás comidas e cenas da Feira do Libro. O importe desta única factura ascende a cantidade de 539,50 euros. Ante o exposto, o PSOE de Pontareas dirixe ao concelleiro de Ensino as seguintes preguntas. 1. Cal é a necesidade de pagar comidas e ceas na Feira do Libro? 2. Quen foron os asistentes a estas comidas e ceas? 3. Por que motivo non se facilitou este dato ao Partido Socialista? 4. Quen programou, organizou e permitiu o paso do rally polo centro da vila a carón da Feira do Libro na mesma hora onde estaba levándose a cabo un acto poético sobre a barbarie que está a acontecer co pobo palestino? E 5. Por que membros do goberno como o señor González Carrera ou a propia alcaldesa estiveron presentes no acto do rally e ningún membro do goberno, nin sequera o concelleiro de Ensino ou o concelleiro de Cultura, asistiron a este acto poético sobre Palestina? Grazas, señora Fernández.
ten a palabra para respostar o señor González. Hola. Bueno, o primeiro, cal é a necesidade da comida? Pois, como ben sabes, somos un pueblo anfitrión. Aquí ven xente completamente de balde e o que fixemos que, como ustedes poderon facer noutras ocasións, foi invitar aos escritores e aos feiriantes, nada máis. Por que non se facilitou o dato ao Partido Socialista? Porque nesta Concellería nunca chegou ningún escrito solicitando iso. Pouco máis. Quen programou, organizou e permitiu o paso do rally coincidindo co acto poético da Feira do Libro, que vostede debía estar presente, non estivo, en condena do que está a acontecer co povo palestino, e por que membros do goberno, como o señor González Carrera ou a alcaldesa, estiveron presentes no acto do rally, pero non no acto sobre Palestina, nin sequera vostede. Non que explique que somos un pobo anfitrión, ven xente de balde, entón somos tan anfitrións, pero pagamos cos cartos de todos e todas. Correcto, como dice, pagamos cos cartos de todas e todas porque somos un pobo anfitrión, igual que vostedes no ano 2022 fixeron na Casa Ferreira. Despois, por que non estuvemos presentes? Porque ese día coincidían con diferentes actividades e, por desgracia, non podemos estar en todos os sitios. Eso, para los que creen, sí. De todas maneiras, que saiba, señora Fernández, eu estaba detrás de todo, escoitando, sí, señora Fernández, sí, señora, nada diso, estaba eu. Pasamos á seguinte pregunta. Bueno, estaban a falar mal da policía? No, pregunta formulada polo Grupo Municipal Socialista en relación co andamio do edificio Rúa Constitución. Bueno, pois isto xa, lóxicamente, quedou desfasado, porque é anterior xa, o anterior corpus, o sea que, bueno, había un andamio e se nos pediu que preguntásemos, pois, que procedementos se levaron a cabo, como, vamos, para que non volva a acontecer o que aconteceu co andamio e coas festas do corpus. Pero, bueno, que xa está desfasado. Non, se non queren contestar non pasa. Vale, gracias. No. Pasamos entón ás seguintes preguntas, que son a 12 do Grupo Socialista. Con respecto, vou a enumerarlas todas porque non está o señor Carrera. Entón, a 12, que é a pregunta do Grupo Socialista sobre a cesión da antigua Escola Unitaria de Guillade. A pregunta tamén polo Grupo Socialista en relación coas subvencións ás bandas, a pregunta sobre o proxecto de mellora do Torreiro de Buláns, e a pregunta 16 do BNG sobre a prohibición de usos do espazo público da vila, e a pregunta 21 formulada sobre a creación dun carril de circulación nunha zona pionil. Polo que nos transmite o señor Carrera, si queren que lle contestemos por escrito, si queren oralmente, pois teríamos que deixalo para o pleno seguinte, e de todas as maneiras poden facer a pregunta agora mesmo. Ben, pois en canto a 12, que entendo que estamos na 12,
Nos o que plantexamos é que no pleno do mes de setembro do 2023 a CIP presentou un rogo para a cesión da antiga Escola Unitaria de Guillade á Asociación Arrastra. En dito pleno, a posición do Grupo Municipal Socialista foi a de que se fixese unha xuntanza co conxunto do tecido asociativo da parroquia para que fosen eles que decidisen o uso e desfruto da instalación municipal, que foi rehabilitado no mandato anterior polo goberno progresista. A posición do goberno municipal, que por aquela estaba conformada polo PP e Independientes de Pontareas, foi a de facer unha xuntanza cos colectivos nos días a seguir de dito pleno para logo poder tomar unha decisión ao respecto. Un ano despois, pois o goberno municipal incumpriu a súa propia palabra, non fixo tal reunión, polo tanto o Grupo Municipal Socialista traslada as seguintes preguntas. Cedeu o goberno municipal o edificio municipal a dita asociación tal e como solicitou a CIP? Se non se produciu a cesión, segue mantendo o goberno municipal a súa posición de reunirse co tecido asociativo de Guillade antes de facer calquera tipo de cesión? E cando se vai formalizar a convocatoria de xuntanza co tecido asociativo da parroquia para falar da cesión e usos da antigua Escola Unitaria de Guillade? Eu non teño inconveniente en que me conteste por escrito. Perfecto. En canto á seguinte pregunta, que é a das bandas de música, a deixamos tamén atrás porque xa está solventado. Isto xa terminou, xa recibiron os cartos e pola miña banda non hai nada máis. Vale, pasamos á seguinte pregunta, que é a pregunta formulada sobre o proxecto de mellora do Torreiro de Guláns. Ten a palabra a señora Bargiela. Moitas grazas, presidenta. Boas noites a todos. Nos respecto ás preguntas que tiñamos sobre o Torreiro de Guláns, pois prefiro expoñelas no seguinte pleno e que me contesten porque, bueno, é unha solicitude que fan os veciños de Guláns e é importante, entón prefiro que poidan escoitar o que teñen que dicirnos ao respecto. Moitas grazas. De acordo, moitas grazas. Queda entón para o seguinte pleno. A seguinte é a pregunta formulada polo BNG sobre a duplicidade de contratos a empresas de comunicación. Señor Bouzó. Nos debemos recoñecer que esta é unha pregunta que, como aparece aquí, é de xaneiro de 2025. Nos non sabíamos que hoxe se iba a falar de corrupción cando presentamos esta pregunta. Foi casualidade, prometemos que foi casualidade que se fale deste asunto xusto o día que se falaba de corrupción no Concello e xusto o día que eu lembraba as adxudicacións a dedo da señora alcaldesa na súa etapa como directora de Turismo de Galicia a unha empresa de comunicación. E paso a ler a pregunta. Hai uns meses o BNG preguntou no pleno por que se pagou unha factura de 10.000 euros a unha empresa de comunicación chamada Dos Espacios por unha suposta inauguración do centro cívico en decembro do ano 2023, cando a inauguración real foi en outubro do ano 2024. Os conceptos indicaban que o servizo polo que se pagou en decembro de 2023 incluía a elaboración de notas de prensa da inauguración, a escaleta do evento e a realización de fotografías e vídeos do evento. A pesar da evidencia de que se pagou por uns traballos que non se realizaron, a Concelleira de Urbanismo respondeu que se correspondía únicamente con xestións de organización previos ao evento. Sin embargo, o 1 de novembro de 2024, é dicir, pouco despois, outra empresa de comunicación, neste caso Agua de Maio, tamén coñecida en Ponteareas dende maio de 2023, rexistraba no Concello outra factura por importe de case 4.000 euros por concepto de coordinación e xestión da inauguración do edificio, é dicir, polo concepto que supostamente, según dixo a Concelleira de Urbanismo, se lle pagara a outra empresa. Polo tanto, facemos as seguintes preguntas. Se a Concelleira afirmou no pleno que a factura que se pagou en decembro de 2023 foi polos traballos de xestión de organización do evento, por que aparece outra factura doutra empresa con similar concepto un ano despois? Tiveron que encargar eses traballos a outra empresa porque a empresa Dos Espacios non os realizou? Ou non os realizou correctamente? Ou foi outro o motivo da segunda contratación? E por último, van recoñecer xa que a factura de decembro de 2023 era falsa e foi pagada para enganar a autoridade de xestión dos fondos europeos ou van seguir negando esta evidencia? Gracias, señor Bouzó. Ten a palabra o señor Represas.
Resposta á pregunta número 1. Trátanse de cuestións diferentes. Por un lado está a planificación e por outro lado está a execución. Pregunta 2. A primeira pregunta é: tiveron que encargar eses traballos a outra empresa porque a empresa non os realizou? Non. Ou non os realizou correctamente? Non ten nada que ver, como se dixe. Ou foi outro motivo desta segunda contratación? Non hai outro motivo. Por un lado está a planificación, de motivos diferentes que xa dixen na primeira resposta. E terceiro, non é certo isto que afirman. Ustedes di, van a recoñecer que é falso? É que non vou recoñecer porque non é certo o que afirman, nada máis. Gracias, señor Represas. Sobre qué? Sobre as 3 preguntas. Sí, a ver. Non é un capricho, correspóndeme polo regulamento. Vostede afirma que unha era de planificación e outra de execución. Si vostede afirma que era de planificación, por que no concepto aparece que foi a elaboración de notas de prensa? Foi planificación ou foi elaboración? Minte vostede ou minte a empresa? E por outra parte, si eran traballos de planificación e execución, podría detallar en que consistía cada un deles? Nada máis. Creo que vostede é suficientemente inteligente como para distinguir a diferencia que hai entre planificación e execución. Unha planificación é realizar unha estrategia, un documento de planificación, e execución é executar. Ustedes planifican realizar por Formigón na Praza de Bugallar e despois executan. E así foi o resultado. Nada máis. Moitas grazas. Pasamos á seguinte pregunta. A ver. Pregunta formulada polo BNG sobre a prohibición de usos do espazo público da vila. Poden formulala e despois xa me dicen se queren por escrito ou deixala para o seguinte pleno. Tendo en conta que vamos a deixar para responder no seguinte pleno, casi non a vou a ler por aforrar tempo e non... De acordo, gracias. Pasamos entón, esta posponse. Pasamos entón a 17, que é a pregunta formulada polo concelleiro Manuel Lucha sobre o servizo de axuda no fogar. Sí, antes de lanzar a pregunta, explicar o que sucedeu antes para que quede claro, para reiterar as miñas palabras que dixen que o exalcalde de Ponteareas é un corrupto franquista. A alcaldesa se sinte orgullosa. Ante eso, o concelleiro e o señor Cao respondeu citando ao meu avó falecido. Eu chamei sinvergüenza e ele me chamou payaso. Quero que conste en acta, porque algúns, mentras os nosos avós e os nosos pais eran perseguidos por réximes totalitarios, outros se lucían e se lucraban de privilexios. Mentras os nosos pais, os nosos avós loitaban por salvar os árbores da Feira Bella na súa luna de miel, outros caciqueaban con corrupción, con empresas, con chiringuitos e colocando a dedo a moitas persoas. E agora, con respecto ao servicio de axuda no fogar... Mentras uns estamos tremendamente orgullosas de ser de esquerdas, outras están tremendamente orgullosas de ser fillas de franquistas e de corruptos. Esa é a diferencia entre o Partido Popular e Ponteareas en común. E orgullosa de ser liberal, recorden. Sí. E unha cuestión de orden, aproveito tamén, quería saber que pasou co primeiro dos puntos sobre a bandeira media asta e o luto oficial, porque non se votou e non sabemos se eso se aprobou ou non se aprobou. Se o caso de que haya que aprobalo, nos gustaría agora xa con tempo para poder analizar o tema, poder facer unha pequena exposición. Non sei se se votou, se hai que votalo, se se aprobou, se non se aprobou. Queríamos saber eso. Non se votou, deuse por sentado que vostedes se abstiñan, incluso vostede votaba en contra e entendeuse que o goberno que é o propoñente o propuxo. Ora, se non lle importa falar do servizo de axuda no fogar? Se nos permite poder decir un párrafo para que quede en acta sobre ese punto. Hoxe, despois, en que momento?
Vale, ao terminar, vale. Vale, ao terminar. Que pasou, Silvia? En formato VAR, xa. No pleno do pasado mes de febreiro, o Goberno PP, a CIP Independientes Pontareas aprobaba en solitario a adxudicación do Servizo de Axuda no Fogar de Pontareas á empresa Óbolo S.C.A. de interese social. O rodillo da súa maioría levaos non xa a obviar calquera proceso de negociación coa oposición, senón que tampouco coas propias traballadoras do servizo. Xa daquela, as traballadoras advertíronos das incorreccións á hora de calcular o orzamento base de licitación. Por un lado, non se tivo en conta o acordo AGA, acordado tras meses de loita, e por outro lado, a taxa de absentismo utilizada non se correspondía coa taxa do sector, empregaron a taxa xenérica do 6,5 cando no sector de servizos era moi superior, 9,2. Advertíronos que o prezo mínimo que se deberían adxudicar o contrato para garantir os seus dereitos salariais era de 23,18 euros a hora. O Goberno, recordemos, licitouno por 20,20 euros a hora e adxudicouno por 19,99. Igualmente, as traballadoras do SAF manifestaron as súas dúbidas e preocupacións sobre se a empresa adxudicataria con sede en Huelva ia dispor de algunha oficina local para a coordinación e xestión do servizo das mediacións de Pontareas. Recordáronos do episodio que padeceron o pasado mes de decembro coa anterior adxudicataria, Aralia, cando quedaron sin a coordinación aquí e solamente contaron cun contacto en Lugo. Tal foi a desorganización que algunha traballadora chegou a facer 74 horas semanais do servizo. Outra problemática que nos trasladan as traballadoras era a necesidade de dispor de algún mecanismo tipo tarxeta identificativa para empregar durante as súas horas de servizo e poder aparcar nas zonas azuis sin infringir os límites horarios das mesmas. Por outro lado, tal e como se dispuxo no prego de prescripcións técnicas, o adxudicatario deberá estar en disposición de xestionar as altas preexistentes tras a adxudicación do servicio correspondendo a 80 persoas e, ademais, asumir as altas correspondentes ata un máximo de 90.000 horas anuais. Porén, estímase que o número de persoas beneficiarias do servicio de axuda no fogar dependencia será de 115 usuarios e usuarias ao mes. O concelleiro asegurou que con este aumento de horas acabaríase coa parcialidade involuntaria das traballadoras que xa prestaban o servizo antes desta nova adxudicación. Por todo exposto, Pontareas en Común fai as seguintes preguntas. Primeiro, dende a adxudicación do contrato, está o Goberno en posición de afirmar, sen mentir, que se están cumprindo todos os dereitos laborais das traballadoras do SAF? Reuniuse a concelleira coas traballadoras do SAF desde a última adxudicación para saber sobre a situación das mesmas? Dispuxo a empresa adxudicataria Óbolo de algunha oficina local para a coordinación e xestión do servizo nas mediacións de Pontareas ou pola contra o está facendo dende Huelva? Deuselle solución á problemática de aparcamento das traballadoras durante as súas horas de servizo? Cal é o número actual de beneficiarios do SAF? Cantas persoas dependentes do grado 3 das que estaban en lista de espera antes da adxudicación seguen agora en lista de espera? Cantas persoas en grado 1, grado 2 e grado 3 hai actualmente en lista de espera? Das traballadoras que xa prestaban servizo antes da adxudicación, cantas traballadoras teñen actualmente contrato a tempo completo? E, por último, das traballadoras que xa prestaban servizo antes da adxudicación, cantas traballadoras teñen actualmente contrato a tempo parcial por vontade propia? Gracias. Señora Plana. Voy a repetir a primeira pregunta. Dende a adxudicación do contrato, está o Goberno en posición de afirmar, sen mentir, que se están cumprindo todos os dereitos laborais das traballadoras do SAF? Eu creo que debería, non sei, reformular a pregunta, non? Un poquito belixerante, así, para empezar. Non ven a conto ese sen mentir. Vale, perfecto. Pois, na adxudicación do contrato está o Goberno en posición de afirmar que se están cumprindo todos os dereitos laborais das traballadoras do SAF? Estamos traballando en ello. De momento, sí. 2. Reuniuse a concelleira coas traballadoras do SAF nesta última adxudicación para saber sobre a situación das mesmas? Non. Sé da situación das mesmas porque hai unha traballadora social que está se dedicando en xornada completa al tema del SAF de dependencia. Entón, sí, pero creo que hai uns tempos en xestión que hai que respetar e hai que dar tempo a dar altas, establecer horarios, facer carceleiras. Dispuxo a empresa adxudicataria Óbolo de alguna oficina local para a coordinación e xestión do servicio nas mediacións de Pontareas ou pola contra o está facendo desde Huelva. Ten a disposición o local previamente utilizado por Aralia que está na Rúa do Castañal. Deuselle solución á problemática de aparcamento das traballadoras durante as súas horas de servizo. Creo que haberá que agordar, a completar os cuadrantes e coñecer cales son as traballadoras que van prestar servicios no centro urbano. Non ten sentido darlle a tarxeta a traballadoras que vayan a facer o seu servicio á zona rural. Cal é o número actual de beneficiarias ou beneficiarios do SAF?
cantas persoas dependentes de grado 3 das que estaban na lista de espera antes da adxudicación siguen agora en espera, pois a día de hoxe temos que a día 16 de abril, xusto antes de empezar a empresa Óbola, había 232 persoas en lista de espera. O 21 de maio do 2025, que era cando estaba prevista a contestación a estas preguntas no pleno, había 225 e a día de hoxe estamos sobre 150 personas en lista de espera. Concretamente, hai agora 89 persoas en grado 2, 98 en grado 1 e quedan 11 persoas só en grado 3. Contesto aí xa a pregunta 6, que dice ao grado de espera en cantas persoas hai en cada grado. 90. Bueno, perdón, sí, perdón. Cando fixen as contas, sumei o grado 2 e 3, en vez de o grado 1 e 2, perdón. 200. Número de traballadoras a xornada completa, hai 12 persoas a xornada completa, das cales 3 están en situación de IT. E a xornada parcial hai 16 traballadoras, 2 por vontade propia e 14 que queren ampliar, pero destas 14 hai 2 sin coche, que hai o problema para fraccionar a xornada por o desplazamento, e 3 en situación de IT. Grazas. Pasamos á seguinte pregunta, que sobre a igualdade de xénero no concurso Talento Xove. Ten a palabra o señor Ucha. Nos últimos días, semanas, pudemos ler na prensa o titular: éxito de participación nas finais de Talento Xove. En palabras da propia alcaldesa Nava Castro, máis de 500 chicas e chicos e niños e niñas inscritos en distintas disciplinas. Pero o certo é que nas últimas publicacións en redes sociais pudemos comprobar que, desgraciadamente, non son tantas as nenas e mulleres xóvenes que se presentaron en algunha das disciplinas, concretamente na disciplina de DJ. Unha cuestión moi grave, xa que este concurso pode estar agravando roles e estereotipos de xénero que non debían reproducirse. É por isto que, dende Pontareas en Común, preguntamos ao Goberno Municipal: cal foi a porcentaxe de nenas e mulleres xóvenes no concurso Talento Xove en cada disciplina? 2. Credes que esta participación fomenta roles e estereotipos de xénero? 3. Cales foron as medidas do Goberno Municipal para garantir a igualdade de xénero? Ten a palabra o señor Montes. Boas noites a todos e a todas. O programa Talento Xoven é un programa exitoso do Goberno no que o ano pasado participaron máis de 300 mozos e mozas. Este ano participaron máis de 550 mozos e mozas, sinal de que gusta na mocidade da nosa localidade. Agradezco moito a pregunta, señor Ucha, xa que Talento Xoven naceu como un programa inclusivo e igualitario, no que independentemente da capacidade ou de xénero, poden participar todos os mozos e mozas e son benvidos, todos e todas. E paso a contrastar con datos a vosa pregunta, xa que non ten moito recorrido. Disciplina. Arte urbana, mozos 20%, mozas 80%. Banda diseñada, mozos 21%, mozas 79%. Cociña, mozos 40%, mozas 60%. Danza moderna, mozos 12%, mozas 88%. DJ, mozos 78%, mozas 22%. Deseño de sollas, mozos 45%, mozas 55%. Fotografía, mozos 38%, mozas 62%. Música, mozos 62%, mozas 38%. Novela curta, mozos 25%, mozas 75%. Pintura, mozos 35%, mozas 65%. Poesía, mozos 15%, mozas 85%. Total, mozos 25%, mozas 75%. Quero cerrar dando as gracias públicamente aos traballadores municipais, aos voluntarios que fixeron posible o Talento Xoven,
as empresas locais que axudaron, os colexios, institutos, directores e profesorado que se volcaron co programa e a todas as mozas e mozos que participaron nos 2 anos de Talento Sobe. Moitas gracias. Vostede non contestou nin a segunda nin a terceira e contestou a primeira e, curiosamente, non hai, creo que son 10 disciplinas, só hai unha que máis ou menos se move en paridade. O resto está totalmente desorbitado. Entón, por favor, responda a segunda e a terceira. Repito as preguntas. Segunda, credes que esta participación fomenta os roles e estereotipos de xénero? Cales foron as medidas do goberno municipal para garantir a igualdade de xénero? E esta última que máis nos interesa. Grazas. As medidas, sobre todo na última, é non discriminar a nadie. Poden apuntarse quen queira. Simplemente, Manuel, non o concibe. E a outra calea? Es que eu respondille con todo, cos datos. Vale? Non fomenta. Se ves os datos, non o fomenta. Por eso pasén a redatalos. Se non estás contento, paso os datos logo e quedas con eles. Bueno, pasamos á seguinte pregunta, que é a pregunta formulada polo concelleiro Manuel Ucha sobre a Escola Infantil Municipal. Pois nada, o concelleiro, se vostede considera que eso non fomenta os estereotipos de xénero e considera que as medidas é non discriminar a nadie, pois volvamos ao punto de Villares e xa está. Estamos aí, outra vez. Estamos aí. Eso é do que falaba Raquel Plano. Xusto deso, falaba Raquel Plano. Me gustaría coñecer a resposta da concelleira. Vale. Ben, vamos coa Escola Infantil. A Escola Infantil é un centro educativo que desenvolve o seu labor no primeiro ciclo de educación infantil, a etapa de 0 a 3 anos. Proporciona un servicio integral, educativa e tamén facilita a conciliación a través dun programa que garanta o pleno desenvolvemento dos nenos e nenas. Isto é o que aparece na página web do Concello de Pontareas. O pasado 1 de marzo, repito, o pasado 1 de marzo, publicábase o bando primeira convocatoria para a solicitude das plazas da Escola Infantil Municipal para o curso 25-26, onde se indicaba o seguinte: a presente convocatoria ten por obxecto regular o procedimento de ingreso na Escola Infantil Municipal para o vindeiro curso 2025-2026. Nesta primeira convocatoria poderán solicitar as nenas e os nenos xa nados ata a data de finalización da solicitude, é dicir, ata o 30 de abril de 2025. Case 4 meses despois, as familias séguense noticias oficiais das solicitudes aceptadas e de se os seus fillos e fillas van ter praza na Escola Municipal Pública o curso 25-26. Por outra banda, a actual directora da Escola Infantil de Pontareas está en situación de baixa laboral. Pontareas en Común pregunta ao Goberno Municipal: cal é a xustificación para que a data 17 de xuño non estea convocada a Comisión de Baremación da Escola Infantil Municipal de Pontareas? 2. Que titulación ten a persoa que está sustituindo a directora da Escola Infantil Municipal de Pontareas? Cales son as súas funcións que está a asumir? Cales son as funcións que non se están a realizar pola situación da baixa da directora? Por que non se sustitúe a baixa das traballadoras e das educadoras da Escola Infantil Municipal de Pontareas? Como será a xestión da nova Escola Infantil Municipal de Pontareas? Serán as mesmas condicións que a actual? Contará co mesmo número de profesionais ou con máis? Cal será o seu número finais de prazas? E aproveito, se podo engadir, que va a suceder, que sei que non é directamente desto, pero que vai a suceder, e isto sería para o Concello de Ensino, porque hai unha demanda tamén relativa a educación, coa aula específica do CEIPAS Veigas, digo porque, bueno, hai xente preocupada, sei que non está metida, pero se a podes contestar por escrito ou agora, o agradecería. Vale, ten a palabra a señora Plana. A pregunta número 1, cal é a justificación para que a día 17 de xuño non está convocada a Comisión de Baremación da Escola Infantil Municipal de Pontareas? Hai unha normativa do Concello de moitos anos e recentemente a Xunta aprobou unha normativa marco que deroga as previas normativas municipais vixentes. Nesta normativa non ten cabida esta convocatoria de comisión política para aprobar a lista de baremación dos novos alumnos da escola, que xa está realizada e pendente de publicarse, asinouse hoxe. Que titulación ten a persoa que está sustituindo a directora da Escola Infantil Municipal de Pontareas? Cales son as funcións que está a asumir e cales son as funcións que non se están a realizar por a situación da baixa de directora? É unha diplomada universitaria en enfermería, está a asumir as funcións de coordinación de todos os servicios sociais, incluída a escola infantil, ben explicada na RPT, e cales son as funcións que non se están a realizar? Ninguna.
non ha deixado de facerse nada desde a baixa da directora. Sí que hubo un período de inflexión para adaptarse ao cambio, pero estamos facendo todo. Porque non sustitúa a baixa das traballadoras e das educadoras da Escola Infantil Municipal de Pontareas, cando se prevén baixas longas, sustitúense. Como será a xestión da nova Escola Infantil Municipal de Pontareas? Serán as mesmas condicións que a actual? Contará co mesmo número de profesionais ou con máis? Cal será o seu número final de prazas? Eu creo que todo dependerá do número de nenos. En unhas plazas hai unhas ratios publicadas pola Xunta, nos limitaremos a eso, a respetar os ratios de número de alumnos por educadora. Se hai 100 nenos, pois as educadoras pertinentes. Non vai a hacerse ningún cambio ao respecto. Grazas. Sí. Igual me expliquei mal. Na pregunta de como será a xestión da nova Escola Infantil Municipal de Pontareas, a que nos referimos é: vai a seguir sendo íntegramente municipal, vai a depender da Xunta, vai a ser Galiña Azul, vale, íntegramente municipal. Cando nos referimos, contará co mesmo número de profesionais ou con máis, pois entendo que, evidentemente, hai que seguir unhas ratios, pero tú tes unha ratio máxima. Cal vai a ser a ratio máxima da Escola Infantil nova? Non está definido. Está a obra, pero non está definido a ratio, vale. Plazas. De momento, non sabemos se vamos a... Dependendo do número de nenos matriculados e a redistribución que teñamos que facer, tamén contando co tema de que neste momento non temos a directora, pois temos que ver se hai que contratar algunha educadora, algunha profesora máis. Non o sabemos todavía. 100 plazas. Pasamos á seguinte pregunta, que é de Benegas sobre o sistema de xestión do padrón municipal. Sí, dende hai semanas varias persoas manifestan ter dificultades para obter certificados de empadroamento e outros documentos vinculados ao padrón municipal de habitantes, imprescindibles para a realización de trámites tan sensibles como a solicitud de axudas sociais, de bolsas de estudo ou procesos administrativos diversos. Estes problemas son causados pola decisión do goberno local de mudar o programa de xestión do padrón municipal de habitantes sen a previsión nin a planificación necesaria. Segundo se traslada na oficina as propias veciñas e veciños, a nova aplicación empregada polo Concello non emite certos certificados que si estaban disponibles co anterior sistema, deixándose unha resposta axeitada e eficaz ás persoas usuarias que precisan acreditar o seu empadroamento con urxencia. Por iso realizamos a seguinte batería de preguntas. 1. Cal foi o motivo concreto para mudar o sistema de xestión do padrón municipal? 2. Que estudos ou informes técnicos justificaron a necesidade deste cambio? 3. Houbo algún proceso de avaliación ou consulta co persoal municipal antes da implantación do novo sistema? 4. Que empresa facilita o novo programa e cal foi o custo? Adquiriuse mediante un novo contrato público ou forma parte de algún outro contrato existente? 5. Por que non se garantiu unha transición planificada que evitase interrupcións no servizo? 6. Que certificados ou trámites concretos non se poden emitir co novo sistema que si se emitían co anterior? 7. Que resposta se lle está dando dende o goberno local ás persoas que se viron afectadas desde a implantación do novo sistema e presentaron a súa queixa? 8. Como se está atendendo, mentres tanto, as persoas que necesitan documentación urxente para solicitar axudas sociais ou realizar outros trámites? Planificouse algunha medida ou cargouse a responsabilidade nos traballadores e traballadoras? 9. Que formación está recibindo o persoal municipal para manexar o novo sistema correctamente? E 10. Que medidas concretas vai tomar o goberno municipal para recuperar a plena funcionalidade do servizo e en que prazos? Grazas. Grazas. Ten a palabra o señor Represas. Sí, antes de contestar vamos a pôr en antecedentes como era o padrón municipal coa súa xestión do anterior goberno. Era un padrón municipal que se atopaba nun baixo do Departamento de Servicios Sociais, sí, que funcionaba fantástico, que a xente obligábase a pedir cita previa para realizar un simple trámite como pedir un certificado de empadronamento, había que pedir cita, vir un día, volver outro día,
Despois o traballador tiña que, todos os certificados e os trámites que facían ese día, tiña que vir debaixo dunha man con todos eles así no brazo, dende servizos sociales paseando hasta que abaixo o registro, e despois volvía a ir para arriba por toda a calle Constitución, tal. Esa era a súa xestión, unha xestión totalmente moderna, eficaz, resolutiva, era fantástica. Todo un exemplo de xestión de padrón municipal era o Concello de Montareas, la verdade que... E que era todo un exemplo de bo facer, de rapidez, a verdad, que estaba xente encantada. Sí que estaba encantada. Vostedes mediron a satisfacción dos usuarios co seu servizo? Ben, e agora vamos a justificar o que se fixo, o que se está a facer e o que se pretende, porque hai unha planificación e sabemos a onde queremos chegar. Hai planificación a curto, a medio e a longo prazo. Ben, que suerte non chamase xestión. Vostede, claro, vostedes... Sí, claro, cando facían vostedes chamábase sorte. Son infantiles de todo, non sabían. Está respostando, polo menos un respeto, está respostando. Non lle gusta a resposta? Bueno, pois, oye, pero él está respostando. E polo menos respeto a resposta. Non lle convence, é distinto, pero ten todo o dereito de respostar. Exactamente. E non lle gusto que lle digo. Pero por eso cambiamos o goberno municipal, porque a súa xestión xulgaron aos veciños nas urnas. Sí. É que a súa... O sea... mira, non estamos nun bar, Pídolle un poquinho... Non, é que o tempo está consumindo vostedes. Vale? Se vostedes queren que conteste, pídolle que me respeten e eu contestarei. Bueno, eu sí que lle pido que resposta, por favor. Ben. Wow. Era patrón ou matrón? Era patrón ou matrona? Sí, no, quero decir, por la linguaxe sexista. Mira, vou responder por respeto aos veciños e non por a súa actitude, a verdade. Ben, entón, cal foi o motivo concreto de mudar o sistema de xestión do padrón? O que queremos é que todos os departamentos sexan autosuficientes e poden emitir calquer certificado e non marear a xente e decirlle non, para realizar este trámite, para tramitar unha axuda ten que solicitar un certificado. Dentro do propio Concello, do Departamento de Ensino, mandan ao padrón a solicitar un certificado. O Departamento de Servicios Sociais mandan ao padrón a solicitar un certificado para nós mesmos, para a administración municipal. Por tanto, iso queremos totalmente desmontalo, que é un exceso de carga burocrática, o que queremos é que cada departamento sea autosuficiente e que teña maior capacidade de autoxestión. Que estudos ou informes técnicos justificaron a necesidade? Vivo aquí unha modificación da RPT con informes do Departamento Personal, o completo aval da Secretaria Municipal neste novo modelo que afecta a varios departamentos, Departamento de Tecnoloxías, ao Departamento de Personal, etc. Hubo algún proceso de avaliación de consulta personal municipal antes da implantación do novo sistema? Por suposto que sí. Varias reunións co todo o Departamento de Atención Cidadá. Que empresa facilita o novo programa de Cal foi o custo? Pois mire, está o contrato menor colgado dende fai moito tempo no libro de decretos que vostedes teñen acceso a él. Pero dígolle que a empresa é público, estás incluso traballando en aumentar a capacidade de todo o sistema tecnolóxico de xestión administrativa que ten este Concello, porque a verdade é que estaba bastante obsoleto. Por que non se garantiu unha transición planificada para evitar interrupcións no servicio? É certo que recoñecemos que hubo momentos, días concretos que hubo problemas, pero isto solventouse posto que durante todo este ano están os dous sistemas tecnolóxicos habilitados, tanto o que xa se viña prestando como o novo, e soamente, xa vou respondendo porque estas preguntas están aquí, hai un único trámite que o novo sistema de empadronamento non permite sacar de momento. Temos unha previsión de poder arreglalo en un plazo dun mes, que o certificado de empadronamento histórico, pero estes certificados pódese quitar desde xa
por o anterior sistema tecnolóxico que está habilitado. É dicir, non se están escatimando recursos e se está poniendo todo este goberno a disposición, todas as medidas que sean necesarias para evitar que as interrupcións sexan mínimas, ademais de eliminar a cita previa para poder realizar calquer trámite no padrón municipal. E con isto creo que contesto a todas as preguntas. Formación, sí. Volven a tener outra sesión formativa e teñen tamén a plataforma formativa disponible e nada máis. Pasamos á seguinte pregunta, que é a pregunta formulada polo BNG sobre a creación dun carril de circulación na zona peonil, e aquí pois é exactamente o mesmo. Se quere plantexar a pregunta ben, podese contestar por escrito, e se é oralmente, pois na seguinte sesión. Sí, nos realizarémosla oralmente oralmente na seguinte sesión. Do que temos dúbidas é que de por que falte un concelleiro o goberno non poida responder, pero bueno, esa será outra cuestión que se debaterá en outra ocasión. Pediunos claramente o señor Carrera que o que iba a responder estas preguntas, e así non lo transmitiu. Señor Ucha, ten a palabra. Sí, cando empezou o pleno, pois a alcaldesa propuxo un punto de urxencia sin avisarnos previamente, entonces nós pois non coñecíamos a motivación e a proposta foi colocar a bandeira do noso municipio a media asta e recibir mañán ás 10 da mañá un recibimento institucional polo pésame a familia de Antonio Troncoso de Castro, que é fillo predilecto de Pontareas. Entón, nós, o primeiro que queremos transmitir é que hai que facer unha revisión dos fillos e fillas predilectos. Nós solicitamos no seu momento, non nos deron acceso, volveremos a solicitalo, e o que queremos facer é o seguinte comunicado. Hoxe, desde un compromiso firme coa memoria democrática, queremos deixar claro que esta non se construe desde o esquecemento, senón desde a verdade, a xustiza e a reparación. Non procede, nin moral, nin institucionalmente, gardar loito por quen, como fiscal militar no proceso de Burgos, asinou sentenzas de morte contra 9 persoas que loitaban contra a ditadura. Non falamos de vinganza, nin de guardar empatía coa familia, falamos de responsabilidade histórica. Honrar desde as institucións democráticas a quen participou activamente na represión franquista supón unha ofensa á memoria das víctimas e un insulto á democracia polo que tantas persoas deron a vida. Desde as institucións temos o deber de lembrar con respeto e dignidade a quen sufriu a represión, non a quen a executou. A memoria democrática non admite distancias. Sen verdade non hai xustiza. Sen xustiza non hai paz. Dende Pontareas en Común solicitamos que non se faga ese procedimento, que non se honre a víctima a franquistas e que se faga unha revisión sobre a quen condecoramos e a quen non. Bueno, non habendo máis rogos e preguntas, se levanta a sesión. Dígame. Levantouse a sesión, eh? Sí. Me intervir, si é posible. Digo, porque vostede levantou a sesión antes de darme a palabra, pero entendo que me deberá dar a palabra antes de pechar a sesión para escoitar que é o que lle quero trasladar. Claro, pero terá que darme, se estou pedindo a palabra, terá que darme a palabra antes de acabar a sesión, porque o pleno non acaba cando vostede quere, hai un regulamento. Entón, en virtude do artigo 54 do regulamento, en concreto do punto 5, dentro de BNG queremos formular oralmente preguntas nesta quente de rogos e preguntas que corresponde segundo o regulamento que vostedes acaban de aprobar e que está en vigor dende hai unhas semanas. ¿Qué quiere decir con que se levantó a sesión? ¿Que non nos vai a dar a palabra? ¿Non nos vai a permitir facer as preguntas? Señora Silvia, vostede non dirixe o pleno, dirixe a señora alcaldesa. Levantouse a sesión. No seguinte pleno, se vai a facer preguntas orais... Non permite o cumprimento do regulamento? No. Xa estaba rematada a sesión. Pero si estaba pedindo a palabra. No, estaba rematada a sesión. Estaba pedindo a palabra. Por que lle molesta tanto a democracia? Eu estou lle pedindo a palabra, señora alcaldesa. Teña un pouco de decencia democrática, que vostede é a presidenta desta corporación. Vostede ten que defender os intereses da corporación. E esta señora secretaria terá que intervir.
Señora secretaria, estou pedindo a palabra en virtude do regulamento. Vostede vai permitir que se incumpla o regulamento? O artigo 54 do regulamento, punto 5, establece que corresponde facer preguntas orais. Señora secretaria, terá que facer que a presidencia... Terá que claro, non pode ser que se marche e que a señora concelleira... Isto non é un bar, señora concelleira de urbanismo, isto non é un bar. Isto non é un bar. Nunca acabamos, isto non o sabe. Dio o propio regulamento. Eu agradezo, porque a xente estará nos escoitando, agradezo que a concelleira, e agradezo sinceramente que a única concelleira que está presente hoxe da Alternativa Cidade de Ponteareas non escapase para o despacho e este agardando a un pronunciamento, porque isto é inaudito. O artigo 54 do RON establece que se poden facer preguntas orais. E estamos aquí, a alcaldesa e o Partido Popular marchar, bueno, a señora Raquel Plana tamén está aínda no salón, a alcaldesa escapou e tenemos que facer as preguntas orais que corresponde. Eu non podo intervir se non me dá a palabra a alcaldesa. Xa, pero se a alcaldesa non está... Claro, a alcaldesa acaba de dar un portazo no seu despacho. Nos estamos esperando aquí para continuar o pleno. E hasta as 12 non remata o pleno. Estaremos aquí esperando a que a alcaldesa nos atenda. Non sei que opina vostedes como representante da CIP. Eu agradezo sinceramente que este aí, porque o regulamento é para cumprir e aparte vostedes sempre se centraron en cumprir o regulamento. Pero parece inaudito que a presidencia marche, a secretaria diga que como non pode intervir, pois que creo que se vai tamén e quedarémonos aquí. Sí, non sei. Supoño que se acortarán o pleno como levan facendo toda a tarde, que dende o punto de corrupción empezou a cortarse o pleno no YouTube, no Facebook xa non se está emitindo. Me apetece presidir. Ese bonito, ¿no? Ahora mismo ganamos. Si ya te sientas ahí, es una cuestión. Ahora nosotros tenemos poder, ¿verdad? Ata logo, secretaria. No, en directo si non o cortan, está. Pues nada, non sei se queda algunha persoa véndonos en directo, estáse retransmitindo o pleno e estamos ante unha situación inédita de que a alcaldesa no punto de rogos e preguntas decidiu levantar o pleno e non nos permitiu intervir, non sei. Nin non lo vai permitir, está claro. Bueno, vamos a petar na alcaldía a ver se a alcaldesa recapacitou e decide voltar. Está apagada, están apagadas. Nada, a alcaldesa xa abandonou o salón de plenos e a alcaldía, deixounos aquí sós con parte do público, entón, por respeto ao persoal municipal que está aquí, por non facelo agardar
ata as 12 da noite a que pechen a Casa do Concello, pois vamos a retirarnos e denunciaremos como sexa procedente este novo atropelo democrático que está perpetrando Navacastro e a dereita en Ponteareas.